Boa tarde a todos e a todas. Antes de dar comenzo ao pleno ordinario da Corporación Municipal, facemos un minuto de silencio. Comezamos co primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede da sesión ordinaria levada a cabo 31 de marzo e acta de sesión extraordinaria urxente levada o 7 de abril de 2026. Se non hai ninguna intervención, considerámola e dámola por aprobado. Pasamos aos, se lles parece ben, ao segundo e terceiro punto da orde do día, que é concesión do título de fillos predilectos de Pontareas a don Alfonso Pexegueiro González e a don Borja Gómez Méndez. Ten a palabra o señor Represa. Bo día, como tratamos os dous puntos xuntos, vou a ler as dúas propostas de forma case continua. En primeiro lugar, sería a concesión do título de fillo predilecto de Pontareas a don Alfonso Pexegueiro González. A vista da proposta formulada polo concelleiro delegado en materia de comercio, na que se justifican os méritos persoais, profesionais e culturais de don Alfonso Pexegueiro González, así como a súa vinculación co municipio de Pontareas e a súa relevante contribución á proxección cultural da vila, don Alfonso Pexegueiro González, nado no termo municipal de Pontareas, constitúe unha das figuras máis destacadas da literatura galega contemporánea, especialmente no ámbito da poesía, sendo recoñecido polo seu carácter innovador e pola súa influencia en xeracións posteriores de autores. A súa obra, tanto en lingua galega como en castelá, abrangue diversos xéneros literarios e acadou unha notable proxección contribuindo de maneira significativa ao prestixio da cultura galega. Ao longo da súa trayectoria, mantivo unha vinculación constante coa vila de Pontareas, participando activamente na súa vida cultural mediante recitais, presentacións, encontros con alumnado e outras iniciativas, así como colaborando en eventos de especial relevancia como Corpus Christi, reforzando deste xeito a identidade cultural do municipio e a súa proxección exterior. Consta no expediente o informe de Secretaría emitido con carácter preceptivo no que se analiza o réxime xurídico aplicable e se informa favorablemente a concesión desta distinción. Indicar que o Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Pontareas establece que o título de fillo predilecto constitúe a máxima distinción honorífica municipal, reservada a persoas nacidas no termo municipal que sobresaian de maneira extraordinaria polos seus méritos e pola súa contribución á honra e prestixio da vila, correspondendo a súa concesión ao Pleno da Corporación Municipal co voto favorable de 2/3 do número legal de membros. En vista do anterior, e acreditándose suficientemente os méritos excepcionais de don Alfonso Pexegueiro González, resulta procedente o outorgamento da citada distinción honorífica e polo que se propón a aprobación desta distinción neste pleno. En primeiro lugar, sería conceder a don Alfonso Pexegueiro González o título de fillo predilecto de Pontareas en recoñecemento á súa trayectoria literaria e cultural e a súa contribución ao prestixio e proxección da vila. En segundo lugar, facultar a alcaldía para determinar na data e organización dun acto solemne de entrega da distinción conforme previsto no Regulamento de Honras e Distincións. En terceiro lugar, notificar o presente acordo interesado.
E cuarto, proceder á expedición do correspondente diploma acreditativo e entrega da medalla representativa da distinción conforme ao recollido no regulamento municipal. En segundo lugar, propomos tamén a concesión do título de fillo predilecto de Pontareas a don Borja Gómez Méndez. O Concello de Pontareas, en recoñecemento a aquelas persoas que pola súa trayectoria persoal, profesional e humana contribúen de xeito salientable ao prestixio, identidade e proxección da vila, considero oportuno propoñer o nomeamento de don Borja Gómez Méndez como fillo predilecto de Pontareas. Borja Gómez Méndez, nado o 20 de maio de 2002 en Pontareas e residente na parroquia de Canedo, mantén un profundo arraigamento coa súa terra e coas súas tradicións, representando un exemplo destacado de compromiso coa identidade local. Dende a súa infancia, estivo estreitamente vinculado a un dos piares sinais de identidade do noso municipio, o Corpus Christi de Pontareas e as súas recoñecidas alfombras florais, sendo alfombreiro dende neno, así como fillo e neto de alfombristas, contribuindo este xeito á preservación e transmisión dunha tradición de extraordinario valor cultural. No ámbito deportivo, desenvolveu unha salientable trayectoria como ciclista, iniciándose nesta disciplina dende os 6 anos. Forma parte do Club Ciclista Pontareas, entidade que actualmente leva tamén o seu nome como Escola Borja Gómez Méndez e foi tamén integrante da selección galega de ciclismo. Na súa trayectoria destaca especialmente polo seu carácter de superación e polo seu papel como referente na inclusión no deporte, sendo recoñecido pola súa contribución á adaptación normativa que permitiu unha maior participación de deportistas con capacidades diferentes, defendendo sempre o principio de igualdade na competición. Neste contexto, foi distinguido no ano 2018 como Premio aos Valores do Ciclismo, na Gala da Bici organizada por Motorexpress Ibérica. Tamén consta a súa participación no Campeonato de España de Ciclocross no ano 2018. Así mesmo, tamén consta a súa participación coa Asociación Discamino, completando diferentes etapas da Volta a España. En definitiva, en conxunto, Borja Gómez Méndez representa valores como o esforzo, a humildade, a superación, o compromiso social e o arraigamento ás tradicións, constituindo un exemplo inspirador para a cidadanía e contribuindo de maneira significativa ao prestixio e proxección do municipio. Por todo isto, propónse, como decía, en primeiro lugar, pois, conceder a don Borja Gómez Méndez o título de fillo predilecto de Pontareas en recoñecemento á súa trayectoria deportiva, ao compromiso coa inclusión e ao seu arraigamento ás tradicións locais e a súa contribución ao prestixio e proxección do municipio. E, ao igual que don Alfonso Pesegueiro, tamén se procederá a organizar un acto conmemorativa onde se entregará a distinción que aquí se propón aprobar. Nada. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, dende Pontareas en Común, pois recordar que hoxe as compañeiras e compañeiros do ensino público galego estamos de folga e estamos loitando polo futuro dos nosos cativos, das nosas cativas, dos adolescentes e das adolescentes, e estamos loitando por unha educación de calidade que as políticas neoliberais do Partido Popular se están cargando. Dende Pontareas en Común todo o noso apoio, toda a nosa forza e todos os nosos desexos para conquistar todos aqueles dereitos que foron esquecidos. Por outra banda, tamén toda a nosa forza e apoio aos traballadores do taller de Escania que están en diferentes datas durante este mes en folga, loitando por uns abusos empresariais, uns abusos patronais, que o que están é a condicionar o traballo diario desta xente con faltas de respeto constantes, e o que están reivindicando é a dimisión da xerencia. Dito isto, Pontareas en Común celebra que hoxe vayamos a dar resposta, eu creo que a dúas das persoas máis importantes vivas da nosa vila. Alfonso Pesegueiro, pois é un referente da literatura galega, é un referente para todos aqueles que amamos a literatura e é un referente para todos aqueles que amamos o país, que amamos a lingua e que queremos que a cultura estea no lugar que corresponde. Chegamos tarde, evidentemente, porque eu creo que Pesegueiro tería que ter recibido este premio moito antes, esta
distinción moito antes, pero nunca chegamos tarde se a proposta é boa e como dice o mesmo Pesegueiro, pois a literatura e a linguaxe teñen un poder descomunal e iso saben perfectamente os políticos. E tamén dice que só a poesía nos pode librar dos infernos que a inteligencia crea. No persoal, para min é un día moi bonito, porque eu creo que dúas persoas que hoxe non poden estar aquí disfrutarían moito por ver a Pese como fillo predilecto, e sei que Alfonso e a súa vinculación con Pontareas tamén ten moita vinculación coa infancia, coa terra, coas persoas que quería e coas persoas que o queremos. E de Borja, pois, que dicir, non? Eu creo que hoxe Pontareas está outra vez máis dando un paso adiante, estamos sendo altavoz, porque estamos nomeando fillo predilecto a un enorme deportista, pero estamos, sobre todo, nomeando fillo predilecto a unha persoa que derribou todos os muros que a sociedade crea. Eu creo que hoxe deberíamos estar tremendamente orgullosos e orgullosas como corporación, como pobo, e eu me acordo de todas aquelas e todos aqueles que precederon. Acórdome especialmente de Jorge e me acordo sobre todo da súa familia máis cercana, de Monse, de Cáliz e de Alicia. Creo que hoxe Borja volve a lanzar un berro alto e claro de que todas as persoas, indiferentemente das capacidades que se nos presupoñan, somos capaces de facer moitas cousas e moi bonitas. Borja é un grandísimo deportista, Borja é un referente a nivel de inclusión e Borja é, sobre todo, unha persoa que ama Pontareas, que ama vivir no noso municipio e creo que esta resposta, pois simbólica, pero importante, creo que tamén é unha mensaxe clara hacia onde temos que camiñar. Dito isto, tanto con Borja como con Pese, nos queda moito que facer. Eu creo que deberíamos seguir ampliando a mirada, deberíamos de darlle o lugar á obra de Pesegueiro que merece, deberíamos de crear un espazo para aglutinar toda a obra de Pesegueiro para que poidamos desfrutala día a día e deberíamos apostar verdadeiramente por un modelo de deporte inclusivo, de sociedade inclusiva, de sociedade que non deixe a ninguén atrás. Agradecer que hoxe toda a corporación nos puxéramos de acordo para traer estas propostas e simplemente felicitar tanto a Alfonso Pesegueiro como a Borja porque seguramente vai ser un bonito día cando se xan nomeados fillos predilectos. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Moi boas noites a todas e a todos. Pois que dicir, hoxe estamos ante dous puntos do orden do día significativos, importantes. Nomear aos fillos predilectos do noso Concello é unha honra para esta corporación e máis cando podemos sacar un consenso desta amplitude e tamén poder recoñecer a persoas que siguen estando entre nós. Eu creo que é importante a mensaxe que hoxe trasladamos. O mundo tanto da cultura como o mundo da diversidade son camiños difíciles de transitar, difíciles de camiñar e que moitas veces non contan con todo o apoio que requeriría dende as institucións. E, por tanto, recoñecer hoxe a Pesegueiro e a Borja Méndez con estas distincións creo que é un paso adiante e identifica a labor que todos e todas facemos en esta corporación. Súmome a esa petición que fixo Manuel Ucha. Eu creo que é importante non só facer ese recoñecemento a Pesegueiro, sino tamén ser capaces de proxectar a súa obra e, sobre todo, de cuidala, de ter un sitio onde poida ser transmitida de xeración en xeración e, polo tanto, poida ser admirada e poida ser valorada polo conxunto da cidadanía de Pontareas e de todos aqueles que nos visitan. Tamén en canto a Borja e tamén para Pesegueiro, creo que tamén é fundamental os seus entornos familiares que en tarefas tan difíciles pois o apoio é fundamental. E no caso de Borja, pois esos méritos que evidentemente son puramente del, das súas capacidades para facer todo o que está facendo, tamén son méritos da súa familia, co seu apoio, e tamén, por que non dicilo, de todos aqueles clubes deportivos da nosa vila que tamén apostan por un deporte inclusivo, por un deporte donde, coas capacidades que poidamos ter cada un, poidamos ser parte desta sociedade con plenas garantías e plenos dereitos. Por lo tanto, parabéns a todos, parabéns a Borja, parabéns a Pesegueiro e a súas familias e parabéns a todos aqueles que o apoian no seu día a día. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, boa tarde. Por parte do noso grupo temos claro
que é un día importante, pero é un día importante, como ben se dixo aquí, pola unanimidade e por pornos todos de acordo en algo tan importante como é o recoñecemento ás persoas, o recoñecemento a dos veciños e o recoñecemento tamén pois, a esas familias que tan importantes son para estas persoas. E falar, como ben se dixo aquí, ben explicado de Afonso Pesegueiro, e falar, pois, como ben se dixo, de presente, pero tamén de un legado que está aí que temos que explorar e que temos que divulgar, que é moi importante. Pero falar de Borja Gómez, pois é falar, desde logo, de inclusión, de romper barreiras, desde logo queda moito traballo ainda por diante, pero representa a imaxe de persoas, de homes e de mulleres, de rapaces e rapazas, que desde logo xa se deu un paso moi grande, fai moitos anos, como ben se dixo aquí, de outras persoas que tamén xa foron esa visualización tan importante, e que non deixa de ser un apoio importantísimo para as familias, porque as familias durante moitos anos pois non sabían moitas veces como salir, como sacar, como afrontar e como desde logo facer que sean persoas como son como a nós, e máis, son millores persoas que a nós, estou convencido, porque os valores que teñen, desde logo, son moi distintos. O deporte, a inclusión, pero para mí é moi importante, como ben dixen, a familia. Se as familias non traballan, non exploran, non loitan, e desde logo non dicen, como ainda recordo o pasado ano, cando tivemos, desde logo, a proposta de facer pregoeiro, de propor de pregoeiro, en este caso a Borsa, os pais, o que nos dixeron é non paremos aquí, continuemos. O importante é continuar. E así este paso, seguiremos, desde logo, traballando no que creemos, en este caso, no que nos une a todos. Co cal, enhoraboa a todos, e, desde logo, enhoraboa a estas dúas persoas e enhoraboa as súas familias, que tamén é moi importante para eles. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra a señora Fernández. Son aqueles que arriscan ir demasiado lonxe, pois poden descubrir ata onde poden chegar. E hoxe estamos aquí precisamente por iso, por dúas persoas que decidiron pois non quedar quietas, por dúas vidas que non aceptaron os límites que tantas veces nos impoñen, ou que nos mesma a veces aprendemos a aceptar. Porque cando alguén deixa de poñerse límites, pois cando alguén decide ser el mesmo e actuar con toda a súa verdade, pois acontecen cousas extraordinarias. E esa é, ao final, a grandeza do ser humano, romper barreiras, abrir camiños e facelo sendo fiel a un mesma. Dende o BNG non podemos sentir máis orgullo a nomear como fillos adoptivos, fillos predilectos de Pontareas, a Alfonso Pesegueiro González e a Borja Gómez Méndez. Dúas persoas distintas, dous camiños únicos, pero unha mesma esencia, a valentía de ser eles mesmos e de levar o nome de Pontareas máis alá de calquera fronteira. Alfonso Pesegueiro é poesía, é sensibilidade, é esa voz que dende o silencio e a timidez pois foi quen de crear mundos enteiros. Creador e impulsor do Grupo Rompente no ano 1975, abriu unha fenda na literatura, unha nova maneira de sentir e de escribir que deixou pegada en todas as xeracións posteriores. Pero máis alá da súa trayectoria, Alfonso é emoción contida que se transforma en palabra. É un universo cheo de matices, de beleza, de feridas e de luz. E Pontareas pois tivo a sorte, a inmensa sorte, de recuperar ese vínculo con el, pero as cousas importantes non pasan soas. Ás veces, pois, precisan vontade, precisan compromiso e precisan persoas que crean no que realmente somos. E foi gracias ao empeño persoal de Xosé Represas e do seu equipo naquele momento que entendemos que esta vila non podía vivir de costas a un creador como Pesegueiro, que Pontareas tiña dereito a gozar del, a escoitalo e tamén a sentilo. Porque hubo un tempo, e compre dicilo con honestidade, no que outros preferiron o silencio, no que en lugar de abrir portas, se lle pecharon, no que en lugar de recoñecer, ocultouse. E por isto, ese reencontro non foi casual.
Foi un acto de xustiza, de volver a abrir esa porta pola que saíron, por certo, casi de golpe, creacións que levaban tempo agardando no máis fondo do seu ser, debuxos, versos, ideas, vida. E tamén queremos lembrar coa gratitude sincera a súa implicación, a súa generosidade, a súa proximidade durante todos estes anos, porque non só nos deixou a súa obra, deixounos conversas, aprendizaxes, momentos que van perdurar sempre. Hai moitas persoas merecedoras deste recoñecemento nesta vila, está claro, pero o de Pesegueiro era necesario, era xusto e tamén era imprescindible. E se Alfonso Pesegueiro emociona dende a palabra, pois Borja emociona dende a vida mesma. Non hai en Pontareas quen non o coñeza, non hai en Pontareas ningunha persoa que non o queira. Porque Borja non fai nada a medias. Borja pon en todo o que fai o seu corazón, en cada paso, en cada reto, en cada un dos seus días. Nun mundo que tantas veces aparta, que invisibiliza, que dubida, pois Borja aparece para lembrarnos algo moi sinxelo, pero profundamente transformador, que querer é poder, e que renderse tampouco é unha opción. É abandeirado da inclusión, sí, pero sobre todo é motor, é impulso, é esa alegría que contaxia. O seu compromiso con iniciativas como son Discamino ou a asociación Piel de Mariposa non é postureo nin unha circunstancia casual. É real, é constante, é sincero, e a forma na que entende a vida pois é estar, apoiar e, sobre todo, sumar. Borja non ten compañeiros, tens amigos e amigas, porque quen o coñece queda con el. E iso nos ensina, iso é a esencia, e ten algo que non se pode explicar ni con datos ni con méritos oficiais. E permitídeme aquí unha pequena confesión, hai poucas cousas neste mundo tan sinceiras, tan reais, tan agarimosas e reconfortantes como unha aperta do noso Borja. Nesa aperta está todo, a súa verdade, o seu cariño, a súa forma de estar no mundo e de querer. Ose recoñecelo como fillo predilecto non é só unha honra para el, é un orgullo inmenso para todo Pontareas. E dende o BNG apoiamos con total convicción e emoción esta proposta. E queremos rematar dando os parabéns a Alfonso por ensinarnos a sentir, a Borja por ensinarnos a vivir dese xeito, e tamén, como non, a familia de Borja, porque detrás desa forza, desa alegría, desa liberdade, hai coidado, hai amor, hai unha educación que aposta por deixar ser, por acompañar e por impulsar. O Se Pontareas non só recoñece a dúas persoas, o Se Pontareas mírase no espello e recoñécese mellor. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Fernández. Pasamos a votación, se lles parece. Votos a favor da proposta. Queda aprobado por unanimidade. Sí. Sí, despois de tratar todas as do Goberno, tratamos o ensino, se lles parece. Pasamos á proposta para a concesión das medallas de prata do Corpus 26. Ten a palabra o señor González Carrera. Como ben é sabido, todos os anos, conforme nos acercamos á festa máis importante de Pontareas, o Corpus Christi, e a través dese acordo unánime, tanto da corporación como dos tramos alfombristas, donde nombran a persoa elexida para que reciba a medalla do Corpus Christi de Pontareas no día posterior, e este ano, como ben sabemos, coincide esta festa declarada de interés internacional, BIC, o 7 de xuño, e para nós, desde logo, tamén é unha satisfacción como goberno traelo en tempo e forma
para facer os traballos previos para, desde logo, non ter que realizar un pleno extraordinario e que vaya, en este caso, no pleno ordinario, como levamos facendo nos últimos 2 anos. E paso a ler, en este caso, pois os tramos según as propostas, en este caso, dos propios componentes alfombristas. Plaza Bugallal Orotava, Cayetano Sisto Mejía Farrugia, Plaza Bugallal, María Dolores Giralde de Bórova, Rúa Oriente, María Nilsa González Costa, Plaza Mayor, primer tramo, Rosa Domínguez Carrera, Plaza Mayor, tramo 2, Miguel Mera Cuevas, Cruceiro San Gregorio, Severino Pregal Bouza, Rúa Ferreiros, Ampa Pena de Equilibrio, María Azucena Garrote Fernández, Rúa Ferreiros, tramo primeiro, Josefa Pino Carrera, Rúa Ferreiros San Roque, José Antonio Álvarez Araujo, Dr. Fernández Vega, Fonte de Baratillo, Concepción Cima Martínez, Rúa Fernández Vega, Juan José Campos Amoedo, Arco da Bella, Dr. Fernández Vega, José Antonio Vázquez Covelo, Cantón de Boa Vista, Óscar Montero Coiñado, Rúa Dr. Fernández Vega, Bruno Antonio Vázquez Cuntín, Reverendo Soutullo a Castiñeira, Carmen Giraldez Torres, Reverendo Soutullo Arcos, María Gloria Giraldez Bo, Reverendo Soutullo Prado, Silvia Costal Rodríguez, Reverendo Soutullo As Monsas, Rosa Ana González Rodríguez, Reverendo Soutullo Miguel Ángel Castro Fernández e, como remate, Rúa Constitución Ana María Fernández Soto. De momento, nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, desde Montañas en Común apoiamos a proposta, son nomes que saen das alfombreiros e das alfombreiras, non se homenaxea a ninguna persoa que estea en contra dos valores que defende as sociedades democráticas, cousa que si pasou no pasado nesta corporación. Se homenaxearon con estas medallas a persoas que bueno, tiñan un pasado un poquinho oscuro, e eu creo que habría que tamén facer unha revisión sobre isto, porque homenaxear a persoas é importantísimo, pero se os metes nun mismo bloque que hai outras persoas pois que defendían ideas fascistas, pois o mellor estamos menospreciando o traballo das alfombreiras e os alfombreiros. E eu creo que esta actualidade, eu creo que o respeto aos alfombreiros e as alfombreiras se presta cando escoitamos aos alfombreiros e as alfombreiras. O goberno, de forma unilateral, ou teremos un pouco de tempo para falar deso, decidiu, por exemplo, que vai a tirar a escola infantil, e os alfombreiros e as alfombreiras fixeron público, ou parte deles e delas fixeron público que están en contra e están reivindicando espazos para poder crear a festa. Eu creo que é importante recordar, como recordamos outro día coa Lamprea, que non se pode facer unha festa de lampreas sin lampreas, e non se pode facer un corpus sin alfombreiros e sin alfombreiras, e non se pode facer un corpus sin portais. E eu creo que é importante os símbolos, pero sobre todo é importante a tradición, a festa, e concretar as medidas para que a festa siga pertencendo á xente e non á institución. A festa do Corpus é da xente de Pontareas, non é da institución. Capitalizar ou monopolizar ou creer abanderar o Corpus pois non é a mellor das opcións. O Corpus é da xente. Nós votamos en falta que cando se fala de Corpus aparezan as alfombreiras e os alfombreiros. Nos sobran os representantes políticos moitas veces e nos faltan os alfombreiros e as alfombreiras. Agradezo que os nomearas, porque eu creo que é o primeiro que hai que facer, poñerlle nome e poñerlle cara. E os portais, que son espazos vivos, necesitan un espazo que poida existir de forma permanente, que non dependa do altruismo e da voluntariedade de persoas. Entón, desde aquí, reivindicar que, por suposto, que de Pontareas en Común estamos a favor destas medallas, pero que o que precisan é ser escoitadas e que a nosa tradición, que a nosa cultura, que o noso espazo de expresión artístico sexa tido en conta, sexa valorado e sexa, sobre todo, colocado o foco donde merece a pena colocarlo. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, vamos a comenzar dicindo que, por suposto, como ven sendo tradición por a nosa parte, vamos a apoiar estes nomeamentos, máis que nada porque non se trata de outra cousa de que vehiculizar a través do Pleno a entrega das medallas a unha decisión que os propios alfombreiros toman nas súas respectivos portais, e, polo tanto, creemos que non hai máis
decisión xusta que aqueles que a toman, quen coñece perfectamente a actividade de cada un destes alfombreiros na súa dedicación durante todo o ano. Como ben se decía anteriormente, do Corpus non nos podemos solo recordar e acordar cando se acercan as festas ou cando hai actos de promoción para o Corpus. O Corpus mantense vivo gracias ao traballo constante durante a noite seguinte ao día do Corpus de todos aqueles alfombreiros e alfombreiras que traballan xa pensando nos diseños, pensando en como van a traballar o Corpus do ano seguinte e, sobre todo, con esa labor tamén que fan de promoción do Corpus durante todo o ano ao longo do territorio do noso país e incluso con viaxes de carácter internacional. E para eso levan tempo reclamando infraestructuras que lle permitan ter unha capacidade de poder organizar, de poder ter unha sede sólida que permita, pois, como ben se dicía anteriormente, poder seguir mantendo a festa do Corpus coa esencia que é o Corpus, que vai máis alá que a situación religiosa que moitas veces só se quere vincular. É máis que eso, é unha tradición, é unha cultura, é unha maneira de entender unha festa de interés turístico internacional como temos no noso pobo. Por lo tanto, nos invitamos a que se abra a escoita, a que poidamos entre todas e todos buscar as mellores solucións non só para manter unha unanimidade na proxección da concesión destas medallas, que por suposto están máis que recoñecidas, sino en todas aquelas iniciativas que permitan aos verdadeiros protagonistas do Corpus pois ter as infraestructuras e ter os apoios necesarios para que isto sexa cada día un Corpus mellor e, sobre todo, máis fácil para aquelas persoas que o impulsan co seu traballo diario. Nada máis, parabéns a todos aqueles que van a ser galardoados na edición do 2026. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Gil. Boa noite a todas e todos. Pouco máis xa que incorporar ao que xa teñen comentado os meus compañeros de bancada. Nosa votación vai ser a favor, evidentemente, porque somos uns grandes defensores desde o Bloque Nacionalista Galego do Corpus de Pontareas. Unha reflexión que é importante mencionar aquí é que son os propios alfombristas os que entregan esas medallas, non os que seleccionan a persoa dese tramo que este ano se lle vai a conceder este distintivo, e ten aquí, bueno, é un trámite que temos que traer ao pleno, pero que realmente é importante aquí é o orgullo que supón para cada un dos membros deses tramos alfombristas recibir esta medalla, non? Que é pois unha demostración de o afecto cos que son os compañeros e compañeiras de tramo e otorgan polo traballo que levan feito en ese tramo durante moitísimos anos. Desde este grupo, pois felicitar a todas as persoas que van a recibir esta medalla e nada máis. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señora Gil. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias aos portavoces, aos intervintes dos diferentes grupos da corporación. Nós temos claro o que significa o Corpus, así o estamos demostrando ano tras ano, e o que sí me gustaría recordar é que nós non só nos acordamos do Corpus cando se acercan as fechas, pero non o dicimos nós. Vostedes son coñecedores, vostedes teñen acceso a esa información, porque sole falar cos alfombristas, o traballo, as reunións de traballo que se realizan coa asociación e cos tramos alfombristas durante todo o ano. Cando se proyectan e cando se fala aquí de consenso, todas as propostas que salen en esa reunión son por consenso. E o que se acaba de decir aquí, que é unha palabra que é moi certa, e que é moi necesaria na sociedade e é moi necesaria en quen teña responsabilidades de tomar decisións, de gobernar, de escoitar. E nós escoitamos a todos os alfombristas. Escoitámolos e collemos todas as súas propostas. Pero hai unha delas que é moi clara. Necesitan espacios, pero necesitan espacios nas zonas onde se crean os propios tramos alfombristas. Pero nós non vamos a entrar en ese tipo de debate agora mesmo, cando perfectamente o que se acaba de decir aquí pódese debatir en outra moción, pódese debatir en outras formas, e máis hai unha moción despois mesmo, co cal non ten nada que ver
a proposta dos tramos alfombristas, dos propoñentes que fan os alfombreiros e alfombreiras, e como non olvidarnos, en este caso, pois tamén dunha persona moi importante que falleceu nos pasados meses e que por consenso de todos os tramos alfombristas que viñeron a reunións constantes e se melloraron moitas cuestións que antes decían que non nos escoitaban, pois este ano faremos un reconocimiento, un homenaxe a Aurea Costa González, como todos ben sabedes, coñecida por Chola, e que é unha decisión unánime de todos os tramos alfombreiros. Nada máis e moitísimas gracias. Moitas gracias, señor González Carrera. Pois pasamos entón á votación. Votos a favor da proposta. Apróbase por unanimidade. E pasamos aos dous puntos que imos a debater ao mesmo tempo, que son o inicio do procedimento de irmandamento entre o Concello de Pontareas e a cidade de Rabat, Malta, e o municipio de Monsáu, Portugal. Ten a palabra o señor Represas. En primeiro lugar, vou a expoñer os dous temas xuntos, pero primeiro referireime ao inicio do procedimento de irmandamento entre o Concello de Pontareas e a cidade de Rabat, situada en Malta, e, posteriormente, o procedimento igualmente de irmandamento entre o Concello de Pontareas e o municipio de Monsáu, en Portugal. Ben, en canto á cidade de Rabat en Malta, o Concello de Pontareas, no exercicio da súa autonomía local recoñecida na Constitución e na legislación de réxime local, promove actuacións orientadas ao fortalecemento das relacións institucionais, culturais e sociais con outras entidades locais, tanto no ámbito estatal como internacional, co fin de contribuir ao desenvolvemento integral da comunidade e á proxección exterior do municipio. O irmandamento entre municipios constitúe un instrumento consolidado de cooperación internacional que permite establecer vínculos estables baseados no coñecemento mutuo, o intercambio de experiencias e a promoción de iniciativas conxuntas de interese común, cunha clara vocación de continuidade no tempo. Neste contexto, o Concello de Pontareas iniciou contactos institucionais fundamentalmente o pasado ano, na anterior celebración da festividade de Corpus Christi, coa cidade de Rabat. E dende entón, veñense mantendo contactos e reunións máis ou menos constantes, trasladando formalmente o interese de ambas partes en establecer un irmandamento entre ambas localidades. O interese fundamentase de maneira singular na existencia dun elemento patrimonial compartido. Como dixen, o Corpus Christi, esta festividade tamén se celebra na cidade de Rabat, concretamente o mesmo día que se celebra na nosa vila. De sobra, non vou explicar aquí porque é coñecido Pontareas e os recoñecementos que ten a nivel do Corpus Christi, pero sí que, como dicía, Rabat leva un recoñecemento similar, non? No que se mantén a tradición vinculada a expresión artísticas efémeras e unha implicación da comunidade na ornamentación de espazos públicos con motivo desta celebración. A coincidencia desta tradición en ambas localidades, como decía, constitúe un feito singular no contexto europeo e internacional, configurando unha base sólida e diferencial por establecemento dunha relación institucional estable. Aquí xa temos un irmandamento coa vila da Orotava, que naceu vinculado ao Corpus Christi, o que pretendemos estendelo a estas dúas vilas, a Rabat, no país de Malta e en Monsáu. Con Monsáu, xa non paso a ler o contido inteiro, a tradición non ven do último ano, senón que xa como mínimo levan 10 anos intercambiando os alfombristas e alfombreiros de Pontareas indo a Monsáu e viceversa. Entón, o que queremos é consolidar esta relación dándolle unha tipificación de irmandamento. O que se propón aquí aclarar non é a aprobación do propio irmandamento, senón o inicio do expediente de tramitación do irmandamento que levará unha serie de fases. Este mesmo inicio de expediente que se somete a aprobación do Pleno tense que levar tamén igual
nos plenos pois deses concellos, non? De Monsáu e de Rabat, se están a favor, pois despois o que se faría é xa un protocolo de irmandamento que tería que ser ratificado coa aprobación novamente en sede plenaria. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor. Si, nós solicitamos dúas cousas. A primeira delas é poder retirar o punto de Rabat, ahora explicamos por qué, e, en segundo lugar, en caso de que non retiredes o punto, que se podan votar por separado. Explicamos por qué. O irmandamento con Monsáu pois, é evidente, é lóxico, nos unen vínculos culturais, sociais, económicos e de amizade para as persoas da nosa vila, e as alfombreiras e os alfombreiros levan visitado e viceversa as diferentes festividades do Corpus dende o ano 2009, se non teño mala a información, e, polo tanto, hai unha consistencia e unha lóxica, igual que o hai coa Arotava, que nos pode gustar máis ou menos como se levaron a cabo no seu momento, pero hai uns vínculos reais, non? Pero no caso de Rabat, a Pontareas en Común chámalle profundamente a atención que nos atopemos cunha noticia da Embaixada de Malta en España que diga, leo textualmente e leo en castelán porque así atopei: el padre Josep Mizi, arcipreste de la iglesia parroquial de Rabat, se reunió con la señora Amparo Rodríguez Ojea, jefa de gabinete de la alcaldesa de Pontareas, la señora Nava Castro. La reunión brindó la oportunidad de reafirmar el interés común en estrechar los lazos entre Rabat y Pontareas, incluyendo la posibilidad de hermandamiento entre ambas localidades. También se exploró la posibilidad de recibir a representantes de Pontareas para crear una alfombra floral tradicional durante las celebraciones del Corpus en Rabat, que tendrán lugar el 7 de junio. Esta reunión se basa en la visita del embajador Emmanuel Malía a Pontareas en junio de 2025, durante el cual mantuvo conversaciones con la alcaldesa Nava Castro, fortaleciendo aún más las bases de esta creciente colaboración. Aquí me chaman a atención dúas cousas. A primeira delas é que se fala da posibilidade de realizar unha alfombra floral en Rabat, pero os alfombreiros e as alfombreiras é a primeira noticia que teñen desto. Se trae a pleno unha solicitud inicial e a primeira noticia que teñen os alfombreiros e as alfombreiras é esta. A segunda, xa me responderedes por escrito, porque xa pedín fai tempo, quen é a jefa de gabinete da alcaldesa para representar ao Concello de Pontareas. Existe ese posto no Concello de Pontareas? Esta persoa, Amparo Rodríguez Ojea, ten un posto de jefa de gabinete no Concello de Pontareas, no Goberno de Pontareas? Se non me quede responder agora, respondede por escrito, por favor, que xa o solicitei bastantes veces. Quen é esta persoa para representar ao Concello de Pontareas? E como se pode traer unha proposta de irmandamento sin consultalo aos protagonistas e aos protagonistas da nosa festa? Entón, dende Pontareas en Común solicitamos a retirada, e de non ser así, pois solicitamos poder votar por separados puntos. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, boa tarde a todos e a todas. Ben, pois, nós tamén dispoñemos da mesma información que acaba de comentar aquí o compañeiro de Pontareas en Común, e imos explicalo para que o entendamos todos, non? Os alfombreiros e alfombreiras ano 2009 non pedían o irmanamento con Monsáu, e a colaboración con Monsáu é plena, non? Deles aquí, nós ali, os alfombreiros e alfombreiras viaxan todos os anos ali, eles veñen aquí. Calquera persoa que pase pola rúa esa noite de Corpus, pois vai a toparse coa alfombra de Monsáu. Xa dende fai moitos anos, non? Polo tanto, é máis que lóxico e acertado traer a este pleno este irmandamento con Monsáu. Por que? Porque nace do pobo, da esencia dese Corpus, non? Dos alfombreiros e alfombreiras, do encontro entre as dúas vilas, non? Do intercambio cultural, é completamente lóxico, e a verdade é que estamos completamente de acordo, imos apoiar este irmandamento. Claro, se nos vamos a outra proposta de irmandamento que é con Rabat, pois claro, vemos que xa nace dende a élite, non? Dunha posición elitista
Dende aí nace, si non se ría a alcaldesa, e así, nace ese irmandamento, non? Primeiro traemos ao embaixador e despois enviamos alá a unha persoa totalmente allea a este concello, que non ostenta ningún cargo, nin como funcionario público, nin como membro da corporación municipal. O sea, unha persoa que traballa para unha empresa que vostede contratou para levarlle os asuntos de prensa dos espacios. Entón, vostede manda a alguén desa empresa ali a negociar en nome do Concello de Pontareas. Pero se isto non fose suficientemente grave, inda por riba, os alfombreiros e alfombreiras non teñen nin idea deste irmandamento. Non saben absolutamente nada. Ninguén lles dixo nada. Para nós, o corpus é unión. E o corpus sen alfombreiros e alfombreiras é imposible. Se eles, que son os artífices, non coñecen nada disto, como vostedes traen aquí esta proposta? Por iso solicitamos tamén a retirada deste punto. Se non se retira, nos non imos apoialo. Non imos apoialo, porque nos parece increíble que vostedes traian aquí unha proposta de irmandamento cun pobo, cunha vila, sen que os alfombreiros e alfombreiras do noso Corpus Christi saiban absolutamente nada. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Sí, señor González Carrera. Sí, en este punto que se trata, pois os dous puntos xuntos, fala claramente do inicio de procedimento de hermanamento entre o Concello de Pontareas e Cidade de Rabat, Malta. Inicio de procedimento de hermanamento entre o Concello de Pontareas e o municipio de Monsáu. Nós temos que decir sobre isto, en primer lugar, que non é así, que se falou na reunión última do hermanamento, pero bueno, será a palabra dun contra outro. Pero como tamén hai un acta, mirarase en acta. Eso para que quede claro, porque é importante. Lóxicamente, as persoas que vieron a esa reunión. Non sei se despois o transmiten aos demais alfombristas ou non. Falar de Monsáu é falar de irmáns, é falar de veciños. Falar de Monsáu é falar, e aquí cando se fala de que no ano 2008 empezouse esa tradición, ese hermañamento que xa se empezou aí, onde empezou a ir o Concello de Pontareas a realizar esa alfombra que se vai todos os anos, e despois viñan os de Monsáu. É importante decir os datos concretos e correctos. Naquel entón, a concelleira de Turismo era Raquel Bautista, a nosa compañeira, e foi unha traballadora municipal, que agora non está, con Ángeles Fernández, para que queden os datos aí, a que creou ese hermanamento para ir a facer a alfombra lá e convidado aos actos. Despois, posteriormente aos anos, pois sí, foi a Asociación de Alfombristas que continuaron con ese traballo inicial que ven un poquito a dicir o anterior, o de Malta, como inicio, desde logo, dese hermanamento que leva desde o ano 2008, que é un dato correcto que se dixo aquí. É dicir, leva 18 anos. Ese trato foi moi fluido durante moitos anos e nos últimos anos brillou bastante por ausencia. Iso é unha realidade. E tamén é certo que non queremos politizar o tema do corpus. Xo digo con franqueza. Pero tamén é certo de que os propios representantes da Cámara Monsáu nos transmitiron o seu sentir. E este ano vamos a ter a gran sorte de que o alcalde de Monsáu sí vai estar presente nos actos de corpus do sábado e domingo. E levaba nos últimos anos, desde que estaba de alcalde o anterior señor Represas, o final señor Represas, non volveron. Aí queda. Que quero decir con todo isto? Que hai que traballar en lazos, hai que traballar no que nos une. E en este caso,
tendremos tamén a gran sorte na noite do sábado con Monsao, unha actuación, diferentes actuacións que van a vir dos nosos veciños de Monsao que estarán en Pontareas e que estarán transmitindo a súa cultura musical, a cultura floral, e que, desde logo, nós encantados e apoiaremos todas as iniciativas que sean para millorar e facer eses lazos necesarios, sea donde haya Corpus. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Si, boa tarde. Bueno, xa están moitas cousas ditas, non? Comezando pola última, señor González Carrera, bueno, non queren politizar o Corpus, dixo vostede, bueno, igual é de agora en diante, porque, dende logo, se non o quixeran facer nunca, a verdade é que disimularon pouco. Pero, en todo caso, indo ao asunto, non? Nós, por suposto, que vamos a querer tratar de distinto xeito tamén o irmandamento con Monsao e o irmandamento con Rabat. Polas cuestións que xa se trasladaron aquí. É evidente que calquera persoa, calquera ponteareán, calquera ponteareá coñece que une Ponteareas con Monsao, máis alá das cuestións sociais, das cuestións culturais, das cuestións económicas que xa se mencionaron. Se nos cinximos únicamente a Corpus, todo o mundo sabe o que supón Monsao para o Corpus de Ponteareas. Todo o mundo sabe bueno, pues que Monsao ten un sitio no noso Corpus, que Monsao é unha vila que leva anos traballando conxuntamente con Ponteareas, efectivamente, xa dende hai case 20 anos. Bueno, pues vostede o mesmo acaba de decir, hai 20 anos que vostedes xa formaban parte daquel goberno e que, bueno, pues con moitas persoas, vostede mencionaba algunha, tamén Alejandro Estévez, moitas outras persoas que puxeron en marcha naquel momento esa cuestión de comezar a facer un intercambio, pois a raíz diso, hoxe, case 20 anos despois, pois vamos a acordar, porque teño case a seguridade de que así vai ser, vamos a acordar por unanimidade ese irmandamento coa vila veciña de Monsao. Agora ben, vemos que con Rabat vostedes non están actuando igual. É dicir, vimos dicindo todos os grupos que, efectivamente, levamos moitos anos traballando man a man con Monsao. E resulta que con Rabat queremos facer o proceso inversa. Queremos empezar un irmandamento para despois comezar a traballar. Porque, claro, as visitas estas, que xa non vou incidir tampouco, a visita do embaixador ou a visita dunha traballadora dunha empresa que traballa para o Concello a esta persoa que tamén xa se mencionou aquí, claro, non o podemos considerar un traballo que nos una e que nos vincule especialmente a Rabat. De feito, todas e todos sabemos que na noite de Corpus hai moitas persoas de Monsao, na nosa vila, e que tamén pasa o contrario, non? Pero que vai a repercutir para Pontareas este irmandamento con Rabat? Eu teño moitas dúbidas. Por suposto que vostedes din que se tratou ou que se falou nesa reunión cos alfombreiros e alfombreiras, pero resulta que escoitar non é iso. É dicir, vostede dicía que gabábase de que vostedes escoitaban moito as e os alfombristas. Claro, pero escoitar non é comentar nunha reunión que van a facer un irmandamento con Malta. Escoitar é outra cousa, dialogar é outra cousa, chegar a consensos é outra cousa. E, dende logo, non hai ningún consenso para que Rabat sexa unha vila irmandada con Pontareas, porque o motivo de que ali se fan alfombras de Corpus, se é por iso, temos que irmandarnos con centos e centos e centos de vilas no mundo. Podemos falar de moitas delas, e de moitas delas que aparte xa estiveron tamén aquí en Pontareas. Vostedes saben, no 2010 tamén aquí houve un congreso internacional de arte efémero, aquí houve moitas vilas, e non por iso fixemos un irmandamento con cada unha destas vilas. A nos gustaría saber cal é o motivo que hai realmente detrás deste interese especial por este irmandamento con Rabat. Moitas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Repret. En canto á votación por separado, estamos de acordo en someter a votación por separado. En canto á noticia que dicen, centrándome na proposta de irmandamento con Rabat, non? De que en redes sociais, en redes sociais pode sair o que sea, pero non son noticias, e a persoa ou persoas que van ali van con todas as capacidades.
Despois, irmandamento non significa soamente corpus nin facer unha alfombra. Non é só iso. Hai que ter unha mirada moito máis ampla, non pensar en pequeno. Irmandamento é moito máis, por exemplo, como que xa estamos traballando nun proxecto de Europa Creativa para potenciar a arte contemporánea a través da nosa residencia de artistas con Malta. Estáse traballando en moitos proxectos que vostedes efectivamente non coñecen, é lógico que non coñezan. Tampouco están acostumbrados a traballar neles, porque este Concello, durante 8 anos, non traballou absolutamente en nada que ten que ver con arte contemporáneo nin similar. Mantíñase a festividade do Corpus por imperativo casi legal. Efectivamente. Anda ya, efectivamente. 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 No, es que xa hai expresións que non te tires de la moto, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, pois por iso mismo. Temos unha proxección moito máis ampla que ceñir un irmandamento a unha festividade concreta. Porque, ademais, a festividade hai que desestacionalizala, cousa que vostedes nin o intentaron. Os únicos que o fan son a propia Asociación de Alfombristas intentando desestacionalizar esa actividade. Ese é un dos obxectivos claves que estamos xa, que levamos uns meses traballando en el. Por tanto, benvidas todas as vilas que se quedan irmandar con Pontareas e oxalá nos podemos irmandarnos con moitas máis. Oxalá, porque temos unha mirada ampla, constructiva, ampla e constructiva. O contrario, non querer irmandarse, rexeitar visitas, tanto de embaixadores ou chámase como sea, en definitiva, de representantes institucionais de outras vilas, concellos e países, e non recibilos neste concello, pois demostra a súa calidade democrática ou visión de amplitud de miras. Iso demostra o que vostedes pregonan. E nada, estamos plenamente convencidos que este será un irmandamento que traerá moitas cousas positivas para Pontareas. Vamos a empezar en paralelo, por suposto, co Corpus, pero tamén co arte contemporánea en canto a actividade que se desenvolve na residencia de artistas. E vostedes, se queren poñer en contra, póñanse. Nada, xa estamos acostumados. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. A verdade, Fran, que incluso cando hai unha certa mirada de que o pleno poida ser relajado polo menos 1 hora e pico ou 2 horas, pois ti, a mínima, evidentemente, desde a túa soberbia absoluta, pois tratas aos demais como se fóramos auténticos gilipollas. E eu creo que as persoas que estamos nesta bancada poderemos pensar diferente a como pensas tú, evidentemente, xa o dixemos varias veces, nos non escondemos como pensamos, o modelo de sociedade que queremos, as compañeiras do Bloque o mesmo, as compañeiras do PSOE o mesmo, pero o que sí casi nunca escoito é tratar a outra persoa como un ser inferior, non? Eu non vou ni a defender nin a criticar o que os anteriores gobernos fixeron co Corpus, porque xa tiveron a súa análise, non? O que sí sei é que queredes outra vez sair hacia adiante. Non está dicindo Pontareas en Común, non está dicindo o PSOE, non está dicindo o Bloque, o estamos dicindo porque as alfombreiras e os alfombreiros, entendo que as 3 forzas políticas nos transmitiron o mismo. Nos transmitiron que non están de acordo con esta proposta, que non están de acordo porque non é unha proposta que emane da participación veciñal, non é unha proposta que se sustente uns valores culturais e os valores... Non, é unha proposta que sabe porque a alcaldesa terá un bo rollo co embajador de Malta en España e quere ir de viaxe como foi a Brasil ou como foi a non sei onde, pois estupendo, pero que a alcaldesa ten que acordarse que xa non é directora xeral de turismo, que é a alcaldesa de Pontareas. Entonces, como é a alcaldesa de Pontareas e non é directora xeral de turismo, ten que asumir que a realidade de Pontareas é outra. E se queredes o escaparate político, pois buscademos outro posto político. Aquelas que non temos ningún tipo de interese na participación política do carguillo e facemos política porque nos toca agora facela aquí, logo faremos na rúa, e logo faremos no sindicato, e logo faremos onde nos toque, porque queremos en modelos asamblearios e de participación directa, pois evidentemente criticamos esos modelos, como ben decía Vanessa, de élite. Que ve un embajador, aterriza aquí, que non sabía onde estaba Pontareas, e dice, vamos a hermandarnos. E non hai ningún vínculo, nin cultural, ni etnográfico, ni artístico.
Se fora unha proposta das alfombreiras, nos apoiaríamos, pero que non é o caso. Entón, tanto custa retirar o punto, convocar unha xuntanza cos alfombreiras que participe a oposición para poder valorar eso. É tan difícil facer eso? Hai tanta presa? Se iso é tan difícil, pois bueno, entón aí se demostra a calidade democrática de cada quen. Nós o que formulamos é poder escoitar, porque se Juan Carlos dice unha cousa, pero as alfombreiras dicen outra, pois evidentemente hai un problema de comunicación. Eu non estou dicindo que mintas, o que estou dicindo que hai un problema de comunicación. Hai un problema de comunicación. Alguén está entendendo mal isto. Por lo tanto, simplemente pedimos retirar o punto e volvemos a falar con calma. Nada máis. Non creo que eso sea tampouco ni de comunista ni de bolivariano. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, señor Carrera, di vostede que hai que traballar en facer lazos, e evidentemente estamos de acordo en que hai que traballar en facer lazos, pero dende o corpus. E o corpus é a xente, e o corpus son os alfombreiros e as alfombreiras. O corpus non é a corporación. O corpus non é o goberno que decide traer ao embaixador porque decide crear un lazo con Rabat. Ese non é o corpus. Eu non vou a poñer en dúbida o que me trasladan os alfombreiros e as alfombreiras. Terán vostedes que falalo con eles. Por eso lle pedimos, retiren vostedes este punto. Señor Represas, non se equivoque. Nós non poñemos en dúbida a capacidade profesional da persoa que vai e que vostedes mandaron a Rabat. Nós non estamos cuestionando a capacidade. máis, seguro que ten moita máis capacidade que vostedes. Segurísimo, porque senón sairían vostedes ali. Non. Non estamos cuestionando iso. Estamos cuestionando que vostedes pretenden facer un irmandamento en vez de ir alguén que representa o Concello de Pontareas, mandan vostedes a alguén dunha empresa privada que a alcaldesa contratou para que lle leve as redes sociais e a prensa. Isto é así. Isto é así. E non falamos de capacidades. Falamos de representación. Falamos de Pontareas, porque estamos a falar do Corpus Christi de Pontareas. E di, señor Represas, que non estamos acostumbrados a traballar co Corpus, que non querer recibir aquí a alguén que somos malísimos, vamos, que cando gobernamos, moi mal. Mire, traer ao embaixador aquí custa cartos. E nós, no Corpus, invertimos primeiro en Pontareas. Sí, claro, sí. E me va a decir usted que non lle costou, e por iso estamos traéndose ese punto. Por exemplo, traer ao embaixador aquí supón cartos. E ademais, falouse neste pleno, non? Como vostedes gastaron 3.000 euros en pagar taxis para levar a xente a Ribeira Sacra. Eso é o que fan vostedes cando traen a alguén aquí no Corpus. Ou gastarse 40.000 euros, como se acaba de gastar a señora alcaldesa, en crear un perfume. Ou darlle unha subvención a unha entidade en Sudamérica. É dicir, para aí, sí que vostedes gastan os cartos sin problema ningún. Ten o resto do pleno para seguir falando do que queira. Pero aquí estamos ahora con esto do hermanamento. Evidentemente. Leva excedido un minuto. Pois acabo, remato xa, alcaldesa. Non se recree, hombre. Remato xa. Señor Represas, traballar polo Corpus é traballar cos alfombreiros e alfombreiras, con eles, porque con eles nace o Corpus. Sen eles é imposible. Gracias. Ten a palabra o señor González Carrera. A verdade é que dicir vostedes que non se faga política e só hai que darlle a unha tecla e xa dicen o que lle dá a gana. Os dous grupos, a señora Fernández e o señor Bouzón. Miren, é un inicio un expediente. 2. Traballamos polo Corpus. Reunimos con os alfombristas. Tomamos nota das súas sugerencias. Escoitamos os alfombristas. Solucionamos as súas preocupacións. Sabes que son as preocupacións?
Pois que antes que puñan electricidade nos portais, máis tarde empezar a alfombrar, non tiñan agua nos portais porque tardaban días en porllas o goberno local, levaban mal el material, levaban tarde os contenedores ou recollinos mal. Nos escoitamos as alfombristas así aí. E esas son solucións que damos. Subimos a aportación, porque é unha aportación, a súa gratitude polo traballo que fan, económica. O remanente que queda sobrante repartimos no ano seguinte aumentando por metro, incrementamos a cuantía fija. Iso é unha realidade. Pero é que hai cosas que non teñen sentido. Querer mezclar o inicio dun expediente de hermanamiento co tema dos alfombristas. De verdade que non o entendo. Non o entendo porque vostedes crían no Corpus. Pois se crían no Corpus, as queixas deles son esas todas. Do abandono que sentían e que sentían que non miraban peles pero non nos atendían as súas demandas. Iso é unha realidade. Pero mire, señor Bouzó, só como un dato, para nós é importante. Este ano hai 35 tramos alfombristas. 35. Oriangato, México, Tijola, Almería, Albares, Viana de Castelo, Arcos de Valvedez, Camiña, Monsao, Melgazo, que empezou a vir o ano pasado, que non viña, que non o convidaba nadie. Son veciños tamén. Iso é unha realidade. A Orotava, a 11, a Data, Don, Voces da Man, Inserción, Crack Picaraña, que estes xa son de outros anos, Alfombra do Pintor, e de Ceuto tramos e o cruceiro dos alfombristas das nosas rúas. Iso é unha realidade. Están vindo moito máis. Por que? Porque traballamos para incentivar que veñan e para que podamos todos disfrutar. Iso é unha realidade. Dice vostede que nos aporta o inicio do expediente co hermanamento con Malta. Que perdemos? É a pregunta que lle fago a vostede. Que perdemos? A pregunta é ao revés. Porque gasto non nos aporta. Pero si podemos, polo menos, divulgación, si podemos salir, si podemos presentar o noso corpo en outros lugares. Iso é unha realidade. E, desde logo, nós así o entendemos. Como ven ser iso aquí? Vostedes están sentados aí porque a xente así o entendeu. Nós estamos facendo un traballo porque creemos en él. E a xente decidirá. Non hai nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, señor González Carrera, non se preocupe. Sabemos que estamos aquí porque o quixo a veciñanza. Bueno, pois nós estamos aquí porque o quixo a veciñanza. Vostede está aí precisamente porque incumpliu a palabra que lle deu aos seus electores, que lle dixo que só estaría aí se fora alcalde. Entón, bueno, pois entón a palabra de cada quen xa sabemos o valor que ten. Mire, vostede dixo que veñen non sei cantos tramos de fora, hai xa 35 en total, Uriangato, coidado, non vai a ser que tanto empeño lle poñas de fora que ao final acabes en deixarlle sitio para os nosos, que é para quen hai que traballar, que o corpus fano as alfombreiros de Ponteareas. Non esquezamos isto. É en quen hai que volcar todos os esforzos. Porque, efectivamente, aquí estamos falando de que sí, se incrementa gasto porque se contrata a la Panorama City, a la París de Noia, porque se gasta 40.000 euros nun aroma de corpos, que todo está moi ben. Pero, ollo, non esquezamos que os protagonistas son as que están aí traballando todo o ano polo corpus e son donde hai que facer o esforzo de incrementar todo o posible as achegas económicas. Mire, o señor Francisco Jesús dicía que as cousas non son como nos dixemos. Entón, que pasa? Que a Embaixada de Malta minte, porque non é que o dixéramos nós, é que está publicado, é que están as fotos publicadas. Pode levantar a cabeza, señor Francisco Jesús, se quere mirar a foto. Aí está a foto que publica a Embaixada de Malta e tamén, bueno, a foto da señora alcaldesa co embaixador de Malta. O señor Juan Carlos Carrera di que iso non nos custa nada. Que perdemos? Bueno, isto non nos saiu gratis. Pero, se entón é que a Embaixada de Malta está mentindo, entón nós non queremos un irmandamento con alguén que minte dende unha páxina oficial dunha embaixada. Así que, a ver, quen minte? Vostede ou a Embaixada de Malta? Mire, fala vostede de desestacionalizar o corpus. Pero que raio desestacionalizar o corpus? Se na intervención anterior dixo que o celebran o mesmo día. Donde van a estar os alfombreiros de Malta, de Rabat? En Rabat ou en Ponteareas? Donde van a estar os alfombreiros de Ponteareas? En Ponteareas ou en Rabat? E despois fala de desestacionalizar o corpus. Quen puxo en marcha unha medida pioneira para desestacionalizar o corpus con un museo de corpus a ceo aberto? O goberno liderado polo Bloque Nacionalista Galego. Que non deixou desmorecer? O goberno da dereita encabezado pola señora Nava Castro e agora, por certo, que copian ese proxecto para replicalo. Mire, e xa para rematar, porque non me quero exceder por respecto ás compañeras e compañeros, vostedes falan do trato. Eu simplemente me vou a remitir a ler o que pon unha acta recente
dos alfombreiras e alfombreiros de Pontareas na reunión que mantiveron co goberno. Leo textualmente: ha habido una falta de respeto a los alfombristas, con actuaciones sin consultar a los alfombristas que fueron impuestas, lo que nunca antes había sucedido, donde la actitud de varios concejales rayó en el despotismo. Non o dice o Bloque Nacionalista Galego, dice, como decía o señor González Carrera, as actas. Dino as propias alfombreiras e alfombreiros, por moito que a vostedes agora non lles interesen e agachen a cabeza, porque esa é a realidade. Aquí, moito bla bla bla, pero a hora da verdade o que fan é pisotear unha e outra vez as alfombreiros, que son as que con esforzo, con traballo e con todo o entusiasmo do mundo fan que vostedes se poidan sacar as fotos e poidan presumir do Corpus de Pontareas. Lembren que sin a veciñanza, sin a xente que traballa durante todo o ano para iso, o Corpus non sería nada e vostedes non poderían lucir nin facer a propaganda, que é o que lles gusta: foto, propaganda e autobombo. Iso sí, pagado cos cartos de todas e todos. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represa. Queren aí debater do Corpus, estamos falando de irmandamentos, que si que o Corpus é unha pedra angular, pero non é o motivo exclusivo, pero vostedes desvían e fan todo. Pero non podemos deixar pasar, non? Ben, o apoio, señor Bouzo, o apoio ao Corpus demóstrase con inversión. Con inversión. Con inversión. Con inversión. Vostedes nin estaban, nin se lle esperaban. Que inversión facían vostedes na festa máis importante deste pobo, unha festa declarada de interés turístico internacional? Que inversión? Seino de memoria. Vostede non o sabía. Vale, non o sabía. Gastaban 125.000 euros. 125.000 euros. Pero, Cristina, vostede que vai saber se estaba pagando contratos por duplicado non se enteraba? Vostede e vostede. El que la contrataba por un lado e vostede polo outro. O mismo traballo. Se pagaba a factura 2 veces. Vostede por un lado e vostede por outro. E ven a dar aquí leccións de que? De que? 125.000 euros. 125.000 euros, que están ben. Pero este goberno chegou e considerou que había que reforzar. E ahora está superando os 300.000 euros anuais. Vale? Desde ampliar, que tanto dicen, que hai que apoiar as alfombristas. Apóyese con inversión. E o que fixo este goberno chegar, o primeiro que fixo foi aumentar os convenios que tiñan a Asociación de Alfombristas e outros colectivos. Aumentouse. Vostedes que fixeron? Nada. Entón, pois nada máis. Bueno, primeiro vou a falar. Por suposto, vou a falar. Os irmandamentos, si saben, creo que sí que saben, son coñecedores. Primeiro, non estamos aprobando o irmandamento, senón que estamos aprobando o inicio del para ver si somos quen de, unha vez acordado todos os puntos en comuns entre as ambas partes, pois se poda levar a bo fin. Non sei se recordan cando se comenzou o irmandamento da Orotava. Non foi cando levaban 20 anos vindo aquí, non. Foi antes de que fixeran a primeira alfombra, o irmandamento. Eso primeiro. E levamos máis de 40 anos con eles, con unha moi boa relación. Tratárase tamén de facer irmandamentos daquela con outras cidades que celebran o mesmo día de toda España. A que ao final resultou foi por ambas partes que estaban interesados, non só era o irmandamento de Corpus, de facer alfombras, porque non se vai a viaxar só para facer alfombras. Mais alá estaban, pois, as colaboracións deportivas, colaboracións culturais e intercambio, e son coñecedores e non teño por que recordarlles nada, porque son máis que coñecedores. Como Sao, efectivamente, tiñamos unha débeda pendente que ninguén se esqueceu, ninguén se acordou. Ninguén. Estiveron 8 anos e non se acordaron. E levaban xa 17 anos vindo aquí, continuado. Bueno, 15 daquela. González Carrera dixo, levan xa 17 anos aquí, vamos a falar co alcalde, para propoñerlle
esta proposta e parecelle ben, pero non vai a ser exclusivamente por motivo do corpus, senón que vai a ser tamén con carácter deportivo, xa falamos con el, e con moitos máis ámbitos do que se poda aproveitar. Falo tranquilamente porque me parece dun talante barriobajero que falen dunha persoa que non ten nada que ver, non ten nada que ver. As conexións as facemos telemáticas. Esa persoa fixo unha viaxe particular, que non teño ni por que dar explicación, sinceramente. Me parece do máis barrio viaxeiro por la vosa parte. E, sobre todo, pois, os membros do partido do Bloque Nacionalista Galego, que foi unha persoa que colaborou con eles moitísimos anos. Me parece dun talante do máis que fala moi ben de vos, de como sodes, de ir a ala, veña, vamos a atacar, me poden atacar a mí tranquilamente. Pero nós tamén temos conexións online, temos aí, estivemos falando dende que viron moitísimo tempo. Pero, ademais diso, non só vai a ser por motivo da alfombra. Ali teñen unha residencia artística. Xa sei que non lles gusta, pero teñen unha residencia artística. Ademais diso, ali falan inglés. E isto vai a ser, sí, vai a ser tamén para que os rapaces e as rapazas de aquí, do noso concello, podan estar ali facendo, pois, se queren practicar inglés, poden. Igual que portugués e Monsao, que tamén o falamos co alcalde. E máis alá, non somos miopes nin corto de miras. E isto é o inicio. Que queren participar? Por suposto. Somos todos libres de votar o que se quera. Eso por suposto. E despois o embaixador non elitista. É unha figura que está a representar fora do seu país a todo o país. Entende? Utilizar esas expresións, sinceramente, o único que tratan é de demagoxia pura e dura, de tratar de ridiculizar pois as figuras que mencionaron e de facer pois unha política que non ten nada que ver con unha política pois elitista. Que se entendan de respeto institucional, de respeto político, porque vostedes poden ir a donde queiran e ninguén se va a meter con vos. E aquí voulles para terminar, para saber o que son os irmandamentos, vamos a dar un repaso de irmandamentos. Sí, es que vostedes falan, pero tamén, como o falar non ten cancelas, non? As Neves, con San Andrés de Giles, que está en Argentina, e Le Pavillon Sous-Bois, que es en Francia. Hermanamientos de Cañiza, con unha ciudad de Francia. De Cañiza. De aquella era Cañiza. Bueno, con Champs-Sévinel, ¿sí? Pero debe ser tamén para ir de vacaciones y de turismo. Hermanamiento de Pontevedra, con Vilanova de Gaia, con Villa Carlos Paz, que está en Argentina, y con Quimper. Principales ciudades de Santiago de Compostela: Le Puy-en-Velay, Asís, Siena, Patras, Coimbra, Santiago del Estero. Hermanamientos de Arbo, con Melgaso y con una ciudad de Francia. Por que lles poño estes exemplos? Porque, sinceramente, non somos os únicos que se irmanan con distintas cidades. E, de feito, aquí estábamos irmandados con a Isla de White, que, ao final, por outro goberno que estivo aquí, pois eses lazos rompéronse completamente. E daquela, pois, os rapaces e as rapazas podían ir ali a practicar inglés si querían, porque tiñamos un irmandamento e con o Instituto de alá, con os institutos de aquí. Pero, bueno, de todas as maneiras, iso, vostedes, por suposto, traemos a moción e as propostas para votar como cada un mellor lle pareza, pero que remitan, que hai que pedirlle permiso á Asociación de Alfombristas cando un irmandamento vai bastante máis alá, cando este é simplemente para iniciar
o irmandamento, que non é para acordar un irmandamento que xa virá, e despois os acordos é onde se vai a decir claramente se son con carácter cultural, con carácter estudiantil, con carácter da propia alfombra en sí, pero non van a ser só para este goberno, senón para os gobernos que queiran. Aquí estivo gobernando o Bloque Nacionalista Galego xunto con o Partido Socialista e creo que mantiveron perfectamente o irmandamento con a Orotava. Entón, isto continúa. É ter un irmandamento para o futuro, non para decir estamos aquí, hoxe sí, mañán non. E por iso traese un tema de pleno. E pola miña parte, nada máis, pero utilizar co talante de intentar ridiculizar, reírse de unha persoa que está... Sí, sí. Tal cual, tal cual, tal cual. E, sinceramente, vostede, Ucha, ten bastante que seguir pois mellorando e tendo pois maneira de seguir facendo política aquí neste concello, pero ten que ser respetuoso. Sí, respetuoso. Si quere a mí me pode atacar todo o que queira, pero o resto da xente, sinceramente, que é ajena e allea a esta corporación, sinceramente, non teñen nin por que mentala. Eso é, sinceramente, unha falta de respeto. A mí me pode insultar, me pode faltar o respeto, pode facer o que lle dé a gana, sinceramente, porque me dá igual, pero que se extralimiten cando estamos a levar un tema de pleno que non ten nada que ver con persoas alleas, vamos, falan de vostedes se retratan, como son? Non vou a dar alusións. Me despacho a gusto porque falaron exactamente, non teño calidade democrática, son unha fascista, autoritaria, o único que sei facer é iso. Entón, por iso mesmo, como é así, pois o que imos a facer é primeiro votar, porque o solicitaron, si se retira do orde do día, si se retira hai que sacar maioría absoluta, e se non se retira, vamos a proceder á votación por separado. Pasamos a votación, votos a favor da retirada, votos en contra, Pois por lo menos déjenos explicar el sentido del voto. abstencións, estamos simplemente votando a retirada. Estamos votando a retirada. Votos a favor da retirada, abstencións, votos en contra, e agora pasamos a votación. Votos a favor do irmandamento de Monsáu. Podemos explicar o sentido do voto a casa. Votos a favor do irmandamento de Rabat. Podemos explicar o sentido do voto. Votos en contra. Podemos explicar abstencións. Queda, pois... Pero que temos dereito, alcaldesa, a expresar... Como vostede vai a falar o que lle dé a gana, porque sempre están sin respetar a orde do día, fale despois o que lle dé a gana. Agora, neste momento, non. Se activo 5 minutos, con a extensión de un minuto máis, tivo 6 minutos para explicar o sentido do voto. Se non sabe aproveitar, pois non aproveite. Agora non, pasamos ao seguinte punto da orde do día. Aprobación, se procede da aprobación inicial da terceira modificación da relación de postos de traballo vinculado ao orzamento 2026. Ten a palabra o señor Represas. Neste punto do orden do día traemos unha importante modificación da relación de postos de traballo do Concello de Ponteareas. Ten que ver co servizo do Grupo Municipal de Emerxencias, o coñecido como Servicio de Bombeiros Municipal. Sigue unha línea continuista desde que chegamos a este mandato, pois reforzar e promocionar este servicio.
Recordo que ampliouse a plantilla de persoal en máis de 4 bombeiros novos, gracias a un incremento da financiación conseguido, o que significa que en vez de haber 2 bombeiros por turno, hai 3 bombeiros por turno en tarde e de noite e 4 en principio, entre 3 a veces 4 en turno de mañá. Todo isto tamén levou unha serie de melloras salariais que tamén se introduciron a toda esa plantilla tamén introduciuse unha mellora salarial para acadar o obxectivo, non? Que o que veñen demandando últimamente, que parece coherente que se podan acoller a xubilación anticipada. Entón, traxemos unha modificación da RFTS a este pleno para incrementar a cotización que fai o Concello á Seguridade Social para poder acollerse a isto, unido a eses complementos nas súas nóminas que se lle incorporaron. Aínda así, pedimos unha reunión coa responsable da zona da Seguridade Social, que depende do Estado, recibiunos ao responsable de recursos humanos, digamos, dunha forma bastante rápida e dende o primeiro momento pois non se mostra partidaria de que os nosos bombeiros pois se podan acoller a esta cuestión da xubilación anticipada. Por este motivo intentamos ir á última oportunidade ou, a intentar agotar todas as vías que temos, que é cambiándolle a denominación do posto de traballo. Actualmente eles teñen unha denominación que é persoal de emerxencias e agora pasarían, con esta modificación que traemos aquí, a denominarse bombeiros propiamente, con fundamentalmente este objetivo que acabo de comentar. E por iso traemos esta proposta que esperemos que sea apoiada por grupos da oposición e para continuar a súa tramitación. Esta é a aprobación inicial, despois habrá un mes de exposición pública e despois virá a aprobación definitiva. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. A alcaldesa, desde o seu púlpito ético-moral, alcaldesa, desde o seu púlpito ético-moral, froito de ter nacido en casa de señoritos e ter nacido en casa de privilegiados, sí, especialmente señoritos, porque a discriminación ás mulleres incluso en casa de burgueses tamén existía. Pois esta alcaldesa que naceu no privilexio absoluto xamais vai ser quen de entender as lógicas que imperan nos movementos de participación cidadá e nos movementos políticos de esquerda. Jamás o vai a entender porque jamás se vai a dignar a escoitar activamente que proposta de sociedade e que modelo de sociedade fomentamos. Nós buscamos que, por exemplo, quen quera poder estudiar inglés e quen quera facer ese viaxe do que vos fale a Rabat, pois sexan todas as persoas de todo tipo de condición socioeconómica. Non, estou seguro de que non. Estou seguro de que non, porque Ponteareas sigue sustentando a tasa de pobreza máis elevada dos concellos de Galiza de máis de 20.000 habitantes. E esa é a realidade que vostede quere ocultar. Cando vostede intenta ridiculizar a oposición política, cando vostede utiliza a traballadores e traballadoras a soldo de empresas licitadas polo Concello de Ponteareas e pagadas con cartos de toda a veciñanza para perseguir directamente adversarios políticos, vostede é a que está utilizando a esas persoas. Cando vostede o que está utilizando é unha persoa que está contratada cunha licitación polo Concello de Ponteareas para beneficio dun partido político, é vostede quen está utilizando a esa persoa, é vostede quen está mandando a esa persoa a Rabat e é vostede a que está permitindo que esa persoa saia publicada na Embaixada de Rabat en España. Non somos nós, é vostede. Eu non me sei nin os apelidos desa persoa. Pero é vostede a que mandou a esta persoa a Rabat e é vostede a que fixo que esa noticia hoxe estea nos medios de comunicación e que estea publicado nos medios de comunicación, sí, porque está publicada pola Embaixada de Malta en España, unha fonte oficial. O que pasa é que vostede, desde esa posición que considera que o poder lle pertence por ter nacido onde naceu e que o poder é solo teu,
non entende que aquí hai representación popular tamén. E iso que vostede non acaba de entender. Cando vostede fala de lealtade institucional, o papel o aguanta todo, pero a lealtade institucional se demostra cun xogo ético e democrático das normas. Cando nos presentamos a eleccións democráticas enganando a cidadanía, ou cando nos presentamos a eleccións democráticas comprando medios de comunicación, ou cando nos presentamos a eleccións democráticas comprando a persoal do Concello de Pontareas a beneficio do partido político, é vostede a que está alterando os principios democráticos. Cando vostede non se digna a dar oportunidade a todas as forzas políticas a participación directa, é vostede a que está enterrando a democracia. E ese é o principal problema. Vostedes estades nos brazos da ultradereita. E esa lógica é a que impera. E esa lógica é a que deshumaniza ao rival político. E esa é a lógica e antesala, vos guste ou non, ao fascismo. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, señora alcaldesa, como non me deu a palabra, solo por concretar, esta parte non mencionou a ninguén en concreto, falou dunha persoa allá a este concello, traballadora para unha empresa que vostede contratou. Punto. Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, non falei de capacidades, e o dixen ben claro. Non dubidaba da capacidade da persoa que foi, que seguramente moito maior que a vosa. Seguramente. E terceiro, fostes vostedes os que falastedes de representación, que o embaixador era o representante. Pois entón que quere que lle diga? E mire, a proposta de antes, por certo, que, home, nacemos en casas humildes, pero ler sabemos. E carreira universitaria tamén temos. Mire, este interese fundamentase de maneira singular na existencia dun elemento patrimonial compartido de extraordinario valor, a celebración do Corpus Christi, e, en particular, a tradición da elaboración de alfombras florais. Bueno, pois pouco máis hai que engadir ao dito, e por iso aprobar o inicio do procedemento para o irmandamento entre o Concello de Pontareas. Isto é o primeiro punto de acordo. E a cidade de Rabat, pero como non sabe ler, pois teño que lelo. Hai que lelo todo. Hai que lelo todo, alcaldesa. O objetivo de establecer relacións de cooperación institucional, cultural, social e turística entre ambas localidades. O primeiro punto. Igual a que non sabe ler é vostede. A min non me falte o respeto, que de momento ler sei. Hai que lelo todo, alcaldesa. Non hai que ler o que a vostede lle interesa. Hai que lelo todo. O acordo, primeiro punto. Sí, hai que lelo todo. Ben, atendendo á proposta que temos aquí sobre o cambio de denominación do servizo de emerxencias. Bien, señor concelleiro, vostedes traen aquí, que claro, como vostedes falan do que queren, leen o que queren, terxiversan o que queren, pois claro, fala vostede dese servicio de emerxencias que incrementou o persoal, si, moi ben, pero céntrese na proposta que traen a pleno. A proposta que traen a pleno ten un informe desfavorable de secretaría e un informe desfavorable de intervención. E o informe desfavorable fala de algo realmente perigoso, vale? Di que non se trata solo dun cambio de denominación na nomenclatura que ten ese posto de traballo, non? Fala de que podemos estar ante funcións que desempeñen en exclusiva funcionarios, vale? É dicir, cando hai participación directa ou indirecta nas potestades públicas ou na salvaguarda dos intereses xerais, e que, polo tanto, estamos falando mellor de que hai que convocar esas plazas. Vale? É dicir, que eses traballadores poderán ou non ter plaza. Vale? Se chegamos a ese punto, non? Ben, nos descoñecemos se isto se falou cos traballadores, se son conscientes de que existe esa posibilidade ou que hai esa pega aí, vale, que está poñendo de manifesto ese informe de secretaría e ese informe de intervención. E o di claramente, o cambio de calificación implicaría a necesidade de tramitar novos procesos selectivos, polo tanto, señor concelleiro, nos temos que absternos neste punto porque descoñecemos
Sí, sí, moi bien, claro, moi bien. É que vostede trae aquí unha proposta con 2 informes de intervención e de secretaría desfavorables, señor concelleiro. Que pretende vostede? Que pretende? O que ten que facer é, primeiro, aclararnos se todo isto o saben os traballadores dese servizo, vale? O risco que hai e o risco que se asume con este cambio, e despois non mentir, non decir que estamos solo ante un cambio de denominación, non, estamos ante algo máis que un cambio de denominación. E tamén pediría que, bueno, isto como todavía é a aprobación inicial, vale? Pois sí que pediría, por favor, que se elabore por parte de Secretaría un informe moito máis detallado que non os 2 párrafos que temos, onde se explique claramente cal é as consecuencias que pode ter este cambio de modificación. Nada máis. Muchas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias, Presidencia. En primer lugar, tratándose un tema dos profesionais do Servicio contra Incendios do Concello de Pontareas, desde o Goberno, entendo que de toda a corporación, queremos mandar un garimoso abrazo, un garimoso, desde logo, de forza ao noso compañeiro, traballador municipal dese servicio, Samuel González Carrera, que foi atropelado o pasado día 19, domingo, facendo a práctica do deporte, e que, por sorte, xa fai uns días xa saliu desa situación que non sabíamos o que podía sair, e que, desde logo, o noso agarimo, o noso cariño a él, a súa parexa, como non pode ser a seus pais que están pasando por momentos moi complicados, e a súa avoa, que vive na parroquia de Xinzo, na que el reside con ela. E non é o tema que estamos falando. Se alguén se preocupou porque o Servicio de Bombeiros de Pontareas millorara, tovera recursos adecuados, e seguimos traballando para que eses recursos ainda sean mellorados para mellorar as condicións laborais dos traballadores municipais e número de efectivos, este goberno. Eu digo alto claro, este goberno, que o ten claro do minuto 1, que somos coñecedores das necesidades, que somos coñecedores da súa desventaxa con outros parques de bombeiros e con outros bombeiros de outras zonas donde sí pon claramente bombeiros, en este caso, como é en terra de Celanova, que é un parque comarcal, e aquí teño un contrato onde pon claramente bombeiros. Entonces, que quero facer con isto? Un recoñecemento a estes 16 traballadores do Servicio de Bombeiros, un recoñecemento a estes homes que traballan, que dedican, e cando teñen que estar, están a carón, están dando todo, e pondo en perigo moitas veces a súa vida para que a vida dos demais veciños estea salvaguardada, estea, desde logo, a salvo. Iso é o que nós entendemos este goberno. Seguimos traballando coa Xunta de Galicia pedindo reunións coa Dirección Xeral de Emerxencias, co Director Xeral, das melloras que seguimos necesitando. Pero nos últimos 3 anos firmáronse convenios, melloráronse en miles de euros as condicións económicas de ingresos, e non nos damos por satisfeitos. Seguimos traballando e nos próximos meses faremos unha presentación importantísimo dun medio móvil necesario tamén en este Concello, pero xa chegaremos a lei. Aquí estamos falando dun recoñecemento lóxico. Trouxemos aquí un recoñecemento que aquí nadie tuvo por levantar a man e dicir sois maravillosos, que era persoal de emerxencias. E agora mesmo, por unha interpretación que non fai con outros tipos de contratos de outros parques comarcais, e aquí fálase de que hai un informe negativo de intervención, en este caso de Secretaría, que sí é certo, pero os reparos levántanse. Pódense levantar, pero para iso hai que ter valor na man e levantala e ser consecuentes. Consecuentes. E cando falo de consecuentes, falo de responsabilidade. E nós sí vamos a levar isto. E sí están informados os bombeiros. Non intenten alarmar que poden ter un problema. Que problema van a ter? Problema poden ter os que aquí tomamos esa decisión. Esa é unha realidade. Pero non farémolo entendendo que é o sentido que eles queren, que dunha vez se lle recoñeza
o que desde a mente é deles, que ten a categoría de bombeiros condutores e que se remate con iso. E tamén lle vou dicir unha cousa, señora Fernández. Vostede que aparte representou e foi responsable dese servicio, é curioso que veña a vender agora aquí a moto dicindo que lle apareceu un informe aí, cando hubo unha comisión informativa, cando tiña documentación, cando non a mirou, cando non preguntou nada. Para min eso ten unha denominación, e non a vou a dicir. O pensarán o resto dos bombeiros e os veciños e veciños. De momento nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Señor Bouzó. Ben, boa noite de novo. Evidentemente, como non nos deron o turno por alusións, porque, bueno, xa dixo a propia alcaldesa que a súa calidade democrática é a que é a esperable tamén, de quen herdou a alcaldía por un pai inhabilitado por corrupción, non se podía esperar outra calidade democrática. Pero por iso non nos permite falar, por iso non nos permite utilizar o noso turno de alusións despois de chamarnos barrio bajeros e, ademais, impedíndonos desmontar unha mentira. Porque, primeiro, o Bloque Nacionalista Galego non nomeou a ningunha persoa. Non nomeou a ningunha persoa. E, segundo, vostedes expoñen na proposta de 23 liñas, 20 refírense ao corpus. E nas 3 restantes falan de que tamén se poden levar a cabo outros encontros e outras actividades culturais. Se realmente vostedes fundamentaban a proposta en que había moitas outras cuestións culturais, o que debían facer vostedes foi, cando se celebrou, como acaba de decir o señor González Carrera, a comisión informativa, informar de todas esas cuestións que vostedes querían facer en base a este mandamento. Porque, senón, o que facemos os grupos é finxirnos ao que vostedes poñen nos documentos. E o que poñen nos documentos é que este irmandamento se realiza por cuestións relacionadas co corpus e coas alfombras florais. Polo tanto, non queiran facerse vostedes trampas ao solitario e non veñan a decirnos aquí que agora é unha propuesta para que los pobres niños puedan hablar inglés, porque parece como que vamos a facer unha obra de caridade, cando non é así. Vostedes traen unha proposta vinculada ao corpus e así é como vostedes tamén o están anunciando. Pero volvendo ou indo ao punto que nos trae aquí, en primeiro lugar, e xa dixo o señor González Carrera, pero non por iso vou deixar de sinalar todo tamén o noso apoio, o noso alento e o noso recoñecemento a Samu, a Samuel González Carrera, a Rebe, a toda a súa familia, bueno, pois que sabemos que xuntas e unidas van a sair moito máis fortes desta situación e tamén pois sumarnos a esa reclamación por parte das federacións deportivas tamén de que se faga xustiza e de que non queden impunes moitos delitos. Non? E despois, en canto ao asunto concreto, efectivamente, pois no expediente aparece esa non nota de conformidade, digamos, do secretario, ese informe negativo tamén de intervención, si ben é certo que, no fondo, pois estamos ante unha cuestión que é simplemente, bueno, simplemente, non vou dicir simplemente porque non lle vou quitar a importancia que ten, pero que é únicamente un cambio de denominación que aparentemente pois, non ten consecuencias económicas, nin ten esas outras implicacións. Nos queremos ser coherentes, nos sempre dicimos que abogamos porque haxa unha revisión completa da RPT, pero neste caso estamos bueno, pues, casi de acordo, non? En que non se trata dunha cuestión de fondo, sino que é unha cuestión de denominación e por ese motivo é polo que non imos a votar en contra desta cuestión, como si fixemos noutras ocasións en modificacións de RPT, insisto, porque nesas outras ocasións sí que había variacións no que é a estrutura da propia RPT e sí que bueno, pues nos reclamamos que con esa coherencia que cando se fagan esas modificacións de RPT que teñan afectacións económicas, pues que se faga por fin esa revisión conxunta.
preocupa de que as persoas gañen nos xulgados dereitos? Que lle preocupa a usted? Eu dúas cousas, estás insistindo durante todo o pleno con faltas de respeto e a cabeza se queren reír como que non sabemos ler, como se non sabes ler por algo tamén delictivo. É dicir, ese clasismo que denota a palabra da cabeza é tremendo. Que pasa? Claro, que pasa? Que somos analfabetas, as persoas analfabetas non participan na sociedade. Por sorte non sabemos ler. Por sorte, non por sorte, porque alguén antes loitou para que nós pudiéramos ler. Porque aquí se sentan netos de persoas que non sabían ler e escribir, que era a ciudadanía activa desta sociedade. Sí, soy de Bogo, no soy de Bogo. Pasa que a linguaxe genera a sociedade. Os bombeiros, se quere falar dos bombeiros, agradece. Sí, bueno, pero cando vostede... Non estamos na hora do día, pero se quere falar, Pero cando vostede utiliza a linguaxe de unha maneira clasista, pois unha organización de clase o que ten que responder a ese clasismo. Aparte das faltas de respeto reiteradas. Dito eso, que te contaré como que nos preocupa, aparte de que hai informes desfavorables, non é alarmismo. É dicir, existe certo riesgo. Incluso o concelleiro o acaba de decir, que os asumía él. Pero entonces existe. Vale, a mí me parece correcto que os asumas, pero entonces existe. Claro que os reparos se levantan, por suposto, pero existen. Con as consecuencias. Nos estamos a favor de que se levanten reparos e que haya decisiones políticas valientes. Pero ocho, porque se esas decisiones políticas valientes, además de levarte aquí, se van a llevar a traballadores e traballadoras, bueno, ojo, porque eu creo que non deste de todo informe. Creo. Entón, votarás en común por responsabilidade, saberás todo. Ben, en primeiro lugar, sumarnos ao traslado de apoios a Forza Samuel, que esperamos que estamos seguros de que todo sea al tiempo, y que pronto podríamos estar completamente recuperado, que es lo que necesitamos. Ben, señor Carrera e señor Concelleiro de o reconhecimento que pretende pode sair caro e que saben ser vostedes e que hai digo vostedes que temos que ser consecuentes, por suposto que temos que ser consecuentes, pero que non se pode engañar. Nos, cando gobernamos, intentamos, porque sabíamos que existía este problema, intentamos utilizar a fórmula necesaria para poder hacer que o persoal de emergencia se pudiera acoger a esa reducción anticipada, ¿vale? A esa jubilación anticipada. Por iso, cando se negoció por sindicatos e se aprobou o regulamento de funcións, e preste atención, señor Represas, que igual iso non o sabe, cando se aprobou ese regulamento de funcións, xa se falaba, do coeficiente reductor, la cotización para o coeficiente reductor. Mire, nese reglamento, tanto a prevención de incendios, unha das funcións que teñe o persoal de emergencias, que está regulado, é inspeccionar e emitir informes sobre os establecementos locais públicos coa finalidade de determinar o cumprimento da normativa de prevención de incendios. Isto deriva dunha potestade pública que é o procedimento sancionador. E as inspeccións e os procedimentos sancionadores só se poden levar a cabo por persoal funcionario. Por eso é que estou advertindo. Vostedes son conscientes de que existe este risco. Vostedes son conscientes de que existe este risco. Claro. Os informes aquí están a decir. É dicir, oye, non é o cambio de denominación. Entón, con as cartas sobre a mesa. Todas as cartas sobre a mesa. Existe un risco, si estamos dispostos a asumir, vale. De acordo. Nós non nos imos a autor a que se apoie.
Moitas grazas. Señor Represas, sé que lle doy muitísimo que ele ten un pouco de funcionaria e vostede esté colocando dentro da Xunta. Iso non é nada. Ahora sí. Ben, por aí que estaba intentando falar da orixe do servizo. Eu creo que, bueno, creo que é mellor que non vayamos a falar da orixe do servizo, non nos leva a nada agora. Podemos falar? Sí, claro, por suposto, ¿no? Claro que nos podemos falar do que consideremos, pero digo que vostedes facían alusións ao nacemento deste servizo, a orixe deste servizo, a contratación, aos postos do persoal que iniciou neste servizo. Bueno, nos non imos a entrar aí. Sí que imos a entrar na cuestión que mencionaba o señor concelleiro de que os traballadores e traballadoras gañan nos xulgados. Nós tampouco sabemos cal é o problema de que as traballadoras e traballadores vexan recoñecidos os seus dereitos, porque precisamente iso foi o que vivimos cando nos chegamos aquí no ano 2015 e miramos a situación precaria na que estaban as traballadoras e traballadores. Por iso, o goberno que liderou o BNG puxo en marcha a primeira relación de postos de traballo deste Concello, porque a situación era precaria, traballadores e traballadores ao límite. Entón, dignificamos o cadro de persoal deste Concello,
non vou dicir que nunhas condicións idóneas, pero ninguén pode negar a mellora da situación das traballadores e traballadoras deste Concello unha vez que se produciu o cambio de goberno e por primeira vez acadou o BNG a alcaldía despois de décadas de gobernos da dereita que hoxe está de novo no goberno. Pero, en calquera caso, se queren falar de persoal e de situacións de persoal, podemos falar, porque vostedes acumulan xa bastantes condenas de traballadoras e traballadores que non poden culpar ao goberno anterior, que son culpa súa. Incluso traballadores e traballadores que tuveron que readmitir no Concello, readmitir nos seus postos despois de facer o que todas e todos sabemos que vostedes fixeron con algúns traballadores e traballadores deste Concello, e viva a xustiza e deulles unha lavazada e dixolles que non podían actuar así. Entón, está sorprendido, señor Francisco Jesús, non coñece os casos, quere que lle vaya relatando algúns. Non sabe, mellor que non saiba, claro. En calquera caso, si vostede vai nos explicar, vostede vai nos dar leccións, xa sabemos que vostede é a salvación deste Concello. Esta é vostede é a salvación deste Concello. En calquera caso, nos, por suposto, que recoñecemos o traballo dos profesionais deste servizo no Concello. Como dixemos antes, nos entendemos que se trata dun cambio na denominación, e sí que imos a absternos polo que xa dicíamos antes, pola coherencia do que sempre imos defendendo e porque hai esas advertencias técnicas, o que non implica que non recoñezamos o seu traballo e que non nos sintamos orgullosos do traballo que prestan esas traballadoras e traballadores municipais e da atención que reciben a veciñanza, as veciñas e veciños grazas á súa profesionalidade. Nada máis. Moitas grazas, señor Bouzo. Ten a palabra o señor representante. Sí, mire, señor Bouzo, vostede intenta aquí justificar, a ver como vai explicar que non vai a votar a favor. Bueno, todos en xeral. Pero mire, tanto apoian, vamos a recordar, Deputación de Pontevedra. E aquí tamén, vostedes na anterior legislatura votaron en contra de pedir o incremento da financiación ao Parque de Bombeiros, que ahora se materializou nesta legislatura e permitiu un incremento de plazas. Se nos acordan diso? E despois, sentencias. Mire, o único goberno que foi acusado e sentenciado nun xulgado por acoso laboral foron vostedes. Recórdolle. Insístolle porque a verdade. E despois, efectivamente, que este goberno non quere que os traballadores vayan ao xulgado a reclamar nada. Por defecto se llo está asignando. Cousa que era o contrario que facían vostedes. Cando chegamos aquí había innumerables sentencias de recoñecemento, de retribución, de salarios a diferentes traballadores que estaban recurridas no xulgado para non concederlle ese recoñecemento. Que fixo este goberno chegar foi sacar todo iso do xulgado, levantar todo iso e pagarlle os traballadores o que se merecían. Iso foi, sí, e iso sí que me acordo. Porque a Consellería de Facenda, que eu dirixo, é a que asume os pagos e que presuposta esas indemnizacións ano tras ano para poder regularizar as situacións. Cosa que vostedes non facían. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Sí. Vamos a facer antes do descanso, se non lles importa. Vamos a tratar os dous puntos estes últimos e vamos... Sí, pero non... despois dos puntos do goberno. E antes do receso. Non pasa nada. Boas noites. Traemos aquí hoxe a aprobación da unha ordenanza que é unha ferramenta para protexer as persoas que están a pasalo mal no noso Concello. Trátase dunha resposta do Concello ante situacións de emerxencia social, pero para facer máis áxil a que xa estábamos utilizando hasta agora e máis adaptada á realidade actual. Incorporamos as persoas en situación de especial vulnerabilidade
o enfoque, se ampliou o enfoque para garantizar la protección e que ninguén quede fora do sistema por unha interpretación inadecuada da ordenanza. Se trata dunha simplificación administrativa de dar agilidade ao documento para que en casos de situacións de urxencia, de emerxencia, podamos dar un recurso habitacional a xente que o poda necesitar, non? Creo que nada, cosas novas, non? Que aporta a ordenanza anterior, pois está o tema, o concepto de alugueiro social, que é para que podamos, para que os que usen este tipo de vivendas podan contribuir con unha cantidade moderada e adaptada á situación de cada un, vaise interpretar por tramos, aplicar por tramos da unidade de persoas que forman a unidade familiar, para evitar os temas de darse de alta co tema da luz, o auga e estas cousas. Outro punto que se inclúe nesta nova ordenanza é o recurso de atención diurna continuada. Entón, eso va a facilitar a intervención das educadoras sociais, é un recurso complementario ao que xa existe de emerxencias, non só de vivendas, sino de axudas de emerxencia social, para poder poñer en marcha planes de intervención individual e poder traballar con unha proximidade que a persoa que necesite, con máis cercanía, facilitar un pouco o contacto con eles. Entonces, tratamos de facer un documento que sea áxil para poder poñer en marcha a activación da necesidade das vivendas de emerxencia e para poñer este recurso novo que é o Centro de Atención Diurna Continuada. E nada máis. Muchas gracias, señora Plana. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, eu creo que temos un problema de base, Raquel, que nós non estamos en desacordo coa proposta, é unha modificación que non é sustancial, ou que non estamos de acordo co proceder, por dous motivos. O primeiro, o lóxico sería que se abrira un espazo de participación activa para que todas as axentes implicadas pudesen participar e pudesen opinar e pudesen decidir, pero claro, tamén é certo que estamos legislando sobre algo que casi non existe. Claro, estamos legislando sobre vivendas de emerxencia social cando non temos vivendas de emerxencia social, cando temos unha e media. Cando, ademais, non hai ningún proxecto, nin a medio, nin a corto, nin a longo prazo, que vai a corrixir eso. Cando, ademais, o enfoque da atención en servizos sociais sigue sendo un enfoque caritativo que se exerce desde arriba a baixo e non un enfoque solidario que se exerza en horizontal. Cando se está colocando foco ou se sigue colocando foco nunha mirada asistencialista e non nunha mirada de dereito social. Nós explicamos moitísimas veces. Xamais se entendería o sistema de saúde, ou xamais se entendería o sistema educativo, ou xamais se entendería o sistema de dependencia coa mesma mirada que se entenden os servizos sociais. Hai que abandonar radicalmente esa mirada, hai que abandonar como se as persoas con problemas económicos fosen persoas de segunda e hai que hai que inventar unha nova mirada que xa existe en outros lugares que coloque a todas as persoas en igualdade de condicións. Porque ninguén se vai sentir mal por romper un brazo, pero hai centos de persoas que se sinten mal por ter un problema económico. Porque seguimos as administracións públicas sin lanzar unha mensaxe de servizo social, de dereito. Eu creo que iso que hai que cambiar. O que traemos hoxe, non vai ser sustancial na política municipal, non sei moi ben porque non se fixo ese proceso previo, se queres agora mo dices, e o que seguimos sin entender é, isto está aí, hai unha ordenanza, pero que se non hai o dereito que se poda legislar, non hai ningún tipo de sentido. A vivenda é o principal factor de desigualdade que temos. Nun sistema capitalista, cunha lógica neoliberal, onde a vivenda é un ben de especulación, vai seguir sendo un problema.
ou recuperamos o concepto de dereito, ou colocamos a vivenda onde que colocara para todas as persoas e entendemos que a vivenda é como comer, ou entonces temos un problema de enfoque social. Isto leva dicindo a educación social desde fai décadas, desde que se inventou. Entón, hai que transitar aí. Es que non podemos normalizar isto. Non podemos normalizar que en Pontareas haya un 15-18% de persoas con problemas severos de habitacionalidade. Oi, non esa palabra. Non podemos normalizar eso. Entón, hai que cambiar o enfoque. E a política que defendedes non ten ese enfoque. Porque vos entendedes, e así o dixestes, así o dixo o teniente da alcaldesa, que ele considera que a vivenda é un ben de mercado. O dixo aquí, en sede plenaria. Nos entendemos que a vivenda é un dereito. E logo, por eso, tenemos unha proposta despois. Ou cambiamos o enfoque, ou entendemos que a vivenda é o principal factor de desigualdade e que hai unha brecha clarísima entre que hereda unha vivenda e que non hereda unha vivenda, ou entón non estamos entendendo nada. E isto, bueno, pois políticamente ten pouco impacto ao noso parecer porque falta todo outro. Moitas grazas, señor Uchá. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, boa noite, concelleira. Nada, nos, a verdade que traemos algunha pregunta ao respecto, non, do regulamento, como se dice, unha adaptación técnica, bueno, pues, mellorada, podemos hasta decilo, pero hai dous ou tres aspectos que nos chaman un pouco a atención. Algún, non sei se o interpretei ben, falase por un lado o espazo municipal de acollida diurna e por outro lado de pernota puntual de emerxencia. Falase como se eso xa existira, nós non sabemos se existe, se non, porque creemos que non existe. Como ben se decía, hai unha vivenda media e, por lo tanto, non hai moita capacidade. Non sabemos se vostedes están referindo a algún outro espazo que o Concello teña para poder facer este tipo de prestación. Non sabemos, por lo tanto, ese era un pouco as preguntas. E logo hai outro que nos chamou por a atención, que é o tema do alugueiro. Eso non aparecía na ordenanza anterior, o de ter que facerse cargo dun alugueiro. Eu quixen interpretar, non sei se o fixen ben ou non, por lo tanto, espero que non me aclare na segunda intervención, e é que ese alugueiro, de alguma maneira, veñe a decir que non terían porque ou non terían dada de alta a luz e auga ao seu nome, por lo tanto, ese alugueiro podría sustituir, ou así eu interpretei desa interpretación. Pero o artigo 17, ou creo que o 17 non dice exactamente eso, sigue falando tamén de asumir gastos derivados do suministro de auga, electricidade ou gas. Entón, claro, non sei a que acollerme, se realmente estamos falando de algo distinto co tema do alugueiro, que, por lo tanto, podría ter unha connotación diferente a falar de facerse cargo desos gastos, non? Cando ainda por encima sabemos que as persoas que en algún momento é certo que pode pasar por outras razóns, non? Como se fala aí, de que pode haber un incendio e perder o domicilio e tal, que é un tempo que se unha situación económica vulnerable, pero sabemos que fundamentalmente estas vivendas están destinadas a persoas con problemas de vulnerabilidade económicas severas, xente que non chega incluso ao tema da risca, e que, polo tanto, falar de crear o mellor débedas incluso coa administración por o pagamento deste suposto alugueiro, se mo pode aclarar, ou incluso polas achegas para a luz, o gas e a auga, pois creo que nada lle axudamos a esas persoas que xa bastantes dificultades teñen como para que se poida xer esa débeda, non? Entón, bueno, eran esas preguntas previas a que se refiren con estes artículos 22 e 23, se vai destinar algún outro equipamento municipal para dar estes novos servicios que aparentemente aparece na ordenanza que se poderán prestar, e tamén ao mesmo tempo pois a que nos referimos co alugueiro, se substitúe, se non, ou a que se refire. Moitas grazas por agora, nada máis. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Armida. Boa noite a todas. Dende o noso grupo somos conscientes do grave problema que supón o acceso á vivenda ou alugueiro, xa non só para colectivos con algún factor de vulnerabilidade, senón para a clase traballadora deste país, xa que constitúe un dos principais factores de exclusión de 1 de cada 5 galegos. Por tanto, as vivendas de emerxencia social constitúen para nós un recurso indispensable para facer fronte ao cubillo inmediato de xeito temporal das persoas que así o precisen.
De aí que durante o noso mandato leváramos a cabo o inicio do proxecto de rehabilitación das antigas casas dos mestres, que entendemos que é o recurso que van usar para a acollida temporal, non sei se dispoñen de algún outro, agradecería non lo comentara. Imos a votar a favor desta ordenanza, pois porque regula un recurso necesario que ademais non constitúe hoxe un problema residual, senón que é un principal motivo de exclusión deste país. Esta ordenanza non é máis que unha actualización da aprobada por nós no 23, que xa incluía algunhas melloras como a duplicidade do tempo de estancia e o recoñecemento dos procedementos abreviados para determinadas situacións como a violencia de xénero. Quizáis matizar coa concelleira, igual que comentaban os compañeros, algunhas cuestións. Por exemplo, porque vostedes no artigo 4, ao falar das persoas posibles beneficiarias, refírense só ao acceso de familiares de grado 1 de parentesco ou afinidade, retiraron outros grados de parentesco, que sí se reflexaban na ordenanza anterior. Entendemos que no momento actual cada vez o modelo de familia é máis heteroxéneo e fai falla máis, se cabe, abrir o abano de acollida. Por outra banda, pedirlle que cando falan de excepcionalidades, non só con respecto ao tempo de empadronamento, teñan en conta tamén o empadronamento en sí mesmo. Na anterior ordenanza se recollía, pois, por exemplo, para o caso das vítimas de violencia de xénero, que puderan ser acollidas todas aquelas da nosa contorna e da comarca, sendo agora só as empadroadas no Concello de Pontareas. Entendemos que cando unha persoa, e vostede o saberá, é vítima de violencia de xénero, que fai é buscar a protección dos seus fillos e moitas veces eso implica o afastamento do seu agresor, por iso que a veces se muden de concello. Polo demais, dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que un pobo que non garanta os dereitos fundamentais da veciñanza non é un pobo que poda medrar. Daí que na base das nosas políticas este o benestar social das nosas veciñas. O dereito á vivenda constitúe un dos piares básicos para a constitución dun proxecto de vida co cal nos vamos a apoiar calquer recurso ou actuación que contribúa á creación dunha sociedade máis xusta, máis equitativa e máis igualitaria. Queremos un pobo na que todas podamos vivir con dignidade. Por iso vamos a apoiar esta moción. Moitas grazas, señora Hermida. Ten a palabra a señora Plana. Bueno, eu creo que isto, obviamente, xa se ve que non vai a dar solución ao problema da vivenda. É unha ordenanza que vai axudar a xestión dos recursos que temos agora mesmo para intentar solventar causas urxentes. Entón, efectivamente, se refire ás vivendas, fai mención das vivendas, ou se refire ás vivendas de casas dos mestres, rehabilitáronse 3 máis. Entón, xa nos juntamos con un conxunto delas que pode dar un recurso habitacional que non dispoñíamos hasta agora. O tema de que só afecte, inclúa os familiares de primer grado, é porque poden ser incluso vivendas compartidas. Entón, é para intentar reducir o que sexa necesario. Sempre vai vir precedido dun informe das traballadoras sociales e adaptar, creo que son casos para estudiar de forma individual, porque cada núcleo familiar, cada núcleo de convivencia e las circunstancias de cada uno son para valorar de forma individual. Entonces, va a ser un estudio donde los técnicos harán los informes pertinentes. El centro de atención diurna, con lo de dereito a pernocta, va a ser, que viene descrito ahí como café calor, también se puede llamar, es un centro de acogida diurna, donde va a estar vinculado ao programa de inclusión. Entón, sí que conta con camas, de momento solamente van a usarse en situación de emerxencia. Estamos diseñando o proxecto para dar saída a todo isto, porque o tema é como vamos a organizar a atención deste servicio. Estamos traballando en este tema. O alugueiro, sí que é verdad que son cantidades, falamos a mellor de 50 euros ou cantidades asumibles precisamente por os grupos familiares, precisamente para abaratar os costes que supoñen hoxe en día o tema da luz e da auga, facilitar todo eso. O fundamental é que sea un
un recurso temporal, transitorio. É superimportante que sea un recurso vivo, que podamos rotar, que podamos dar saída a unha situación, pois un tempo hasta que podamos poñer en marcha a novas circunstancias desa familia e podamos volver a usar o recurso con outra unidade familiar. Ten que ser algo moi dinámico, ese é o proxecto que temos, non? Solo grado primeiro, já se contestei, casas dos mestres, café calor, as víctimas de violencia de xénero, si é necesario, está aí a vivenda e tamén é un recurso, non? Pero sí que, falando coa xente de Dioxén, que estén tan expostas en un sitio que todo o mundo saiba que están aí, non é o que lles parece máis convinte. Entonces, bueno, se é necesario está aí, dependendo das circunstancias, o mellor se ven alguén, bueno, es que hai que facer o estudio individualizado de cada un, pero bueno, temos un recurso que en caso de que pase algo, temos un sitio onde poder meter a unha familia, no? Que é o que buscamos. De hecho, de feito, faise que poda entrar de forma inmediata e despois presentar a documentación, e ten que ser algo moi dinámico, non... Pois agora atopámonos con que as casas están ocupadas por hai xente que leva anos, son situaciones moi enquistadas, moi difíciles de manexar, creo que o Concello non dispón dos recursos suficientes, é moi difícil, Señora Plana, de vivendas, cuando quiera. Perdón, para poder permitirse facilitar vivendas así sin que esté de alguna forma regulado, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Ucho. Eu, Raquel, de verdade que agradezo o tono, pero fora do tono, es que emerxencia social, vivendas de emerxencia social e dinamismo, es que esas palabras que son unha lógica de mercado, que ten unha lógica, que son palabras vacías, pero que hai problemas enquistados. Non hai problemas enquistados. Hai unha persoa ou varias persoas que teñen un problema de vivenda severo, unha situación de vulnerabilidade severa e que necesitan unha vivenda para vivir e, polo tanto, levan aí pois ano e medio, ou 2 anos, ou 3 anos. Non é dinamismo ni problemas enquistados. Es que a emerxencia social e o dinamismo, claro, nós somos conscientes e sabemos onde está o problema. Se chama capitalismo. Compartimos a diagnose. Claro, es que como pode vir aquí unha organización política que defende o libre mercado, que defende que a vivenda sea un ben de mercado, a falarnos de dinamismo en vivendas de emerxencia social? É que, claro, non colocar o foco aí. Claro, es que pensamos que o mercado o vai a corrixir. Hombre, con ver un pouco de historia política, social e simplemente coñecer un primo, un amigo, un irmá ou un mesmo ou unha mesma a situación que hai coa vivenda, non, o mercado leva tempo sin ter ningún tipo de sentido, non cautivo. O que pasa é que, bueno, ese mantra publicitario que inventastes para algunhas cousas, pois a veces funcionou, pero desde a propaganda, desde a lógica, as persoas pertencentes á clase traballadora levamos sufrindo as lógicas do mercado desde faz moito tempo. Non precisa dinamismo. A vivenda precisa solucións. A vivenda precisa ser un dereito e non un ben de especulación. Hai que acabar coa lógica do mercado, hai que topar os prezos, hai que intervir. Non hai máis. Entón, as administracións públicas teñen un par de camiños. A intervención ou o libre mercado. Pontareas en común aposta pola intervención directa. Non pode haber ninguén en Pontareas sin dereito á vivenda. Non necesita dinamismo, necesita solucións políticas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Nada, nos agradecer as explicacións, entendemos as vivendas de emerxencia social, como se crearon no seu momento, que foi a recuperación das casas dos mestres para atender a situacións moi puntuais, e é verdad que nos últimos anos acelerouse dunha maneira exponencial un problema de emerxencia habitacional que nos afecta ao conxunto da poboación. Xa non falamos de persoas en exclusión, sino persoas con traballo que son pobres a día de hoxe, que non teñen capacidade para comprar a vivenda, e evidentemente é un mercado no que hai que intervir, no que hai que tomar medidas, porque evidentemente é un dos
problemas que hoxe en día temos como sociedade de unha maneira claramente grave, non? Nós, xa digo, vamos a votar a favor do regulamento, non lle vimos aclaradas estas puntualizacións e, evidentemente, o que si entendemos é que ninguén que teña un expediente o suficientemente sostido, sea rígido nos plazos, se deixe nunha situación de maior vulnerabilidade e incluso cando ten que facer fronte aos pagos, tanto de alugueiro, a ese suposto alugueiro que se vai a implementar, os gastos que poida facer, pois que seamos o suficientemente empáticos e que a ordenanza tamén a interpretemos con esa flexibilidade, pero no sentido de favorecer e de axudar a que estas persoas poidan sair adiante e poidan ter unha calidade de vida como merecemos todas as persoas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Armida. Nada, bueno, nada máis estas cousas. Por suposto que esta ordenanza non vai a falar do tema estructural da vivenda, na que probablemente diferiramos, non se vostedes en bastante, pois porque nós consideramos a vivenda un dereito fundamental e non un valor especulativo. En todo caso, estas vivendas de carácter temporal, de acubillamento temporal, son tamén precisas, necesarias, consideramos que insuficientes debido ao alto índice de pobreza severa que hai neste concello. Aínda así, bueno, agradecemos que se lexisle. O que lle preguntaba eu respecto ás vítimas de violencia de xénero é porque se quitou explícitamente do artigo 5, se mal non recordo, o feito de que as vítimas de violencia de xénero puideran facer uso desas vivendas cando residían noutros concellos e non estaban empadronadas aquí, porque entendemos que cando unha vítima pois deixa o seu agresor, pois o que busque é o afastamento do lugar de residencia. Por iso yo preguntaba. En todo caso, vostede me decía que preguntando a Biogen que, bueno, que consideraban que a mellor non era o recurso idóneo pois porque estaban expostas. Bueno, eu, por exemplo, que non sei se falaremos despois, pero aproveito para dicirlle que tamén considero que están expostas agora tendo atención psicolóxica na ludoteca, ali entre xoguetes, considero que non é o lugar adecuado. Quizáis a mellor agora collan e cambien para aquí, para o Concello. Bueno, a realidade é que non teñen un lugar adecuado para a atención do CIN. Quizáis a mellor podían facer unha reflexión disto que sei que non é de agora, pero que tamén podían facer unha reflexión respecto ao uso da gardería e a mellor reubicar aquí este personal, porque haberá moitos espacios disponibles noutro momento, pero a realidade é que hoxe non os teñen. Entón, bueno, como sacou vostede a colación, decirle que o lugar onde se atende ahora as vítimas tamén tampouco é un lugar adecuado. Por lo demais, agradecerlle as explicacións, nada máis. Moitas gracias, señora Armida. Para o turno de peche. Son formas de ver las cosas diferentes, señor Ucha. O plantexamento é diferente, é un modo de xestionar outros recursos, non poño en dúda para nada o problema que hai actualmente coa vivenda, é que é outra cousa. E o dinamismo é non o dinamismo pola vivenda en sí, sino polo recurso. A idea é que forme parte dun proxecto e que podamos axudar a xente que o necesita para que opte a outro recurso habitacional con seus medios, que consigamos que atopen traballo, que teñan ingresos, que podan pagar un aluguer e traballar. O que decía o señor Pérez, os prazos son flexibles en función da problemática de cada unidade. A mí pareceme un proxecto interesante, apropiado á situación que estamos a vivir. Oxalá, en vez de as vivendas que temos, pudiéramos tener máis, pero é o que dispoñemos. Se trata de xestionar o que temos, non de, oxalá, pudieran ser outras cousas, de verdad. Pero, bueno, intentaremos facer o mellor uso destas vivendas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto 17. Antes temos que facer suspender o pleno mentras falan vostedes e despois nós continuamos con o debate da moción. Entón, cando queiran, poden falar.
Vale, pois grazas pola deferenza, porque, bueno, nós temos que traballar mañá, saben que pois, ofrecemos un servizo público para todas as persoas que están aquí presentes que teñen os seus fillos na pública. Entón, pois, nós formamos parte dunha asamblea que é a Asamblea Comarcal do Condado do Profesorado en Loita, e estamos en Loita, pois, de forma inédita, porque había tempo que non tiñamos que poñernos en pé de guerra, por dicilo así, é unha forma figurada de falar, vale? Pero, bueno, hoxe estamos aquí pedindo polo noso. Entón, voume cinguir a lectura dun texto que trouxen, pois, sobre todo por razón de cansazo, para que os nenos, cando chegue mañá, pois, poidan atoparme un pouco fresca. Eso sí, imos tratar de ver aquí na clase fragmentos deste pleno, porque considero que son bastante pedagóxicos. Entón, a miña intervención chamase Razón e Tenrura. Señoras e señores da Corporación Municipal de Pontareas, señora alcaldesa, pais e nais do noso alumnado que nos poidan ver, alumnado que non está, pero que sei que me pode estar vendo por YouTube, porque lles dixen que ia estar falando, entón igual están vendo, e se non, por xa lles ensinarei. Ben, eu chamome Ana e falo en nome desta Asamblea, Asamblea Comarcal do Profesorado do Condado da Paradanta, do que temos aquí unha representación da que me sinto especialmente orgullosa, porque están aguantando como campións e campioas. Ben, hoxe vimos aquí pedirvos apoio institucional ás nosas reivindicacións e mobilizacións, porque o ensino é decisión política, e as decisións políticas no ensino estánse tomando sen datas concretas nin orzamento que se lle asigne, ou seja, son ficticias. Por iso, gustaríanos que a próxima movilización local do día 6 de maio estivese amparada por un comunicado do conxunto dos grupos políticos aquí presentes, e tamén nos gustaría que permitísedes, como sinónimo de que facilitásedes, que houvese presenza de medios públicos locais de comunicación que insisten en ignorarnos. Entón, desde a razón, o profesorado aquí presente pode dar unha lección diaria de matemáticas en que todas as contas se reducen a restas na calidade de ensino. Substrae o rateo de alumnado, ou seja, o número de alumnos por aula, excesivo para ser ben atendido. Sustrae un salario precario que non observa nin a innovación, nin as probas diagnósticas, nin o papelame inútil que o profesorado ten que asumir como responsabilidade propia, sen que iso se vese reflectido na súa nómina. É duro, é moi duro. Resta tamén un horario abusivo, polo que parece dicirse ao noso sector que non temos dereito á vida propia, e non estou exagerando nada en absoluto. Resta unha diversidade evidente, cada vez máis, pero esquecida porque é incómoda, e é máis sinxelo mirar cara a outro lado que comprometerse a cumprir a lei e contratar orientadoras suficientes por número de alumnado e a persoas especialistas e darnos ás profesoras formación específica para convivir sen sobresaltos, porque a día de hoxe traballar nun instituto é un sobresalto tras outro, e así vivimos, a salto de mata. E finalmente, resta unha seguridade viaria deficiente e unha rede de transportes escolar feble, que deben ser reforzados. Por qué? Porque en moitas ocasións as nais e pais da nosa Galicia están dedicados en corpo e alma a traballar para soster o público, que, como vostedes saben, é o de todos. Por iso, o noso colectivo aprendeu a falar en roda, iso é así. Por primeira vez en moito tempo, o profesorado xúntase para falar en roda, en asamblea. Entón, para ser máis fortes. E, desde o corazón e a tenrura, tal e como a miña nai obreira me ensinou, aceptade unha humilde lección de literatura galega, porque eu son profe de lingua e literatura galega. Non imos permitir que a columna de lume do capital reduza a cinza o que nos deixaron os nosos pais e nais en herdanza. Apostamos desde a convicción máis profunda pola pública. Profunda, completa. Imos con toda pola igualdade de dereitos. Con todo. Negámonos a ser un instrumento máis do neoliberalismo económico patriarcal e individualizador. Non estamos polo labor. Non estamos. Chamamos a loita para conseguilo. Está conseguido desde que escoitamos a nosa voz quebrando grandes muros de ignorancia. Vémolo nos ollos dos nosos alumnados, dos nosos alumnos e alumnas, cando nos din: protéxeme, ábreme o camiño, porque eu quero chegar até onde estás ti, ser igual que a ti. Por iso,
porque queremos ser dignas sucesoras da loita das nosas nais e pais obreiros, e tal como diría Darío Xoán Cabana, se puidese falar na nosa voz, hoxe si e desta volta venceremos nós, porque o ensino é un dereito e non é un privilexio, nada máis. Ten a palabra, señor Ucha. En primeiro lugar, grazas. Grazas porque demostrades outra vez máis que as nosas criaturas están en boas mans. A mí me emociona escoitar ao mestrado loitando, porque, bueno, ben sabes que son profe, ben sabes que esta organización política defende os servizos públicos por riba de todo e acabas de dar como 3-4 pinceladas que resumen ben por que facemos política. Facemos política porque somos herdeiras de quen non podía facela. Facemos política porque creemos na igualdade e facemos política porque uns señoritos durante moito tempo nos roubaron a capacidade de sermos libres e de poder disfrutar da cultura. Aqueles que queimaban libros hoxe queiman profesorado para que os libros pasen ao segundo plano e importe a pantalla, importe o TikTok e importe o vacío de contido. É unha estrategia orquestada, ben o sabedes, pero creo, e agora falo en primeira persoa, creo que estamos a demostrar que o ensino, cando se senta en roda, cando fai procesos asamblearios, cando nos escoitamos ás familias, cando escoitamos ao profesorado, cando escoitamos ao alumnado, temos moito por construir, porque quen vive, quen habita un espazo educativo, especialmente os espazos de secundaria, sabe que hai persoas trituradas emocionalmente que requiren e que precisan dunha escola pública forte. Non estamos á altura do que o alumnado nos necesita e non é pola nosa responsabilidade. É por unha responsabilidade política que fai que cheguemos tarde a case todo. Porque quen fai desta labor docente a súa práctica laboral sabe perfectamente que non hai horas, que non hai horarios, que non hai momentos para o descanso, que non hai momentos para poder atender a diversidade, que non hai momentos para poder falar coas nosas compañeiras, que non hai momentos para falar con orientación, que non hai momento para absolutamente nada, porque estamos tan sometidas ao traballo burocrático diario e tan perdidas no foco que era a educación que non podemos facer outra cousa que intentar apagar lumes. Quen non está nunha aula, quen non está nos institutos ou que non se preocupa por escoitarnos non entende absolutamente nada. Hoxe mesmo, o Conselleiro de Educación, as únicas declaracións que fixo sobre unha folga que foi masiva, sobre unhas manifestacións que foron masivas, foi que isto é un invento de 3 sindicatos e da UPG. Esas son as únicas declaracións que foi capaz de facer. As únicas declaracións dun conselleiro que vai tempo que non escoita as demandas do profesorado. A escola pública está en situación de coma. Vos vides aquí a reivindicar, poderíamos falar de todas as problemáticas que están recollidas nos manifestos, que están recollidas nos documentos, pero nos daría un pleno inteiro para poder discutir eso. Dende Pontareas en Común, que tamén somos un proceso asambleario, e isto hai que explicarlo, porque non entenden a democracia directa, non entenden a participación, nos atacan individualmente porque pensan que aquí o mensaxeiro é o responsable. Nós que queremos na democracia na súa esencia, celebramos que por fin estas asambleas abriran de luz o ensino e isto é un punto de inicio a un proceso que seguramente vai a construir unha educación pública mellor. Hoxe enchemos as rúas de dignidade, xa levamos meses enchendo as rúas de dignidade e o día 6 en Pontareas e en outras 20 e tanto vilas do país vamos a seguir enchendo de dignidade xunto ao profesorado, pero sobre todo xunto ás familias, xunto ao alumnado e xunto a unha sociedade que sabe que a educación é o motor de cambio e transformación dunha sociedade e que o alumnado merece darlle esa oportunidade a poder disfrutar da cultura, a poder disfrutar de sermos libres e a poder disfrutar dunha sociedade en plena dereito. Moitísimas grazas porque non sabedes o importante do que estades a facer e aguantarnos aquí 2 horas e pico para poder intervir. Eternamente agradecido, Pontareas en Común, grazas e sempre grazas. Moitas gracias, señor Ucha. Eu, de todas as maneiras, quero recordar que normalmente, para que o saiba todo o mundo, non
Normalmente se intervén ao final do pleno, ás 12 da noite, cando se termina. Quero dicir, o levamos antes, despois de todo as propostas do goberno, e mirando que se estaba alargando, pois deixamos unha atrás, pero o normal é iso. O que estamos a facer non é o normal, senón que estamos pois tendo en conta que estades aquí dende aí 2 horas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Moi boas noites. En primeiro lugar, agradecervos aos que hoxe estades aquí, que estades en representación de outros moitos e moitos profesores, pais, nais, alumnos e alumnas, e, polo tanto, é de agradecer o traballo que estades a facer. Tuve a oportunidade de participar nunha da asamblea, non na última, e eu creo que conseguistes algo importante, que é tratar de explicar e de involucrar en que isto non é unha loita do profesorado única e exclusivamente polas súas condicións laborais, que tamén, e non hai que agochalo, porque tamén é de xustiza que así se recoñeza, pero é unha loita que vai moito máis alá e vai por a calidade dun sistema educativo público que nos iguale a todos e que todos poidamos ter as oportunidades que merecemos na vida, hayamos nacido onde hayamos nacido. E eu creo que eso é o importante do que se está a construir no conxunto de Galicia, pero particularmente aquí no Condado, porque está sendo tamén un exemplo con respecto a outras contornas máis próximas, onde hai unha actividade liderada polo profesorado, pero tamén onde está participando activamente a FAMPO e outras entidades que evidentemente nos teñen que levar a todos a un único lugar, o lugar que todos queremos, e é que postedes nas vosas mans o futuro deste país. Ao final, esta é a realidade. O futuro deste país está forxando nas aulas do ensino público. Por moito que se queira falar da educación privada, da educación concertada, onde se forxa realmente o conxunto da sociedade no ensino público. E o ensino público está esgotado, e está esgotado porque, a pesar de que as cifras todos soportan, e falamos permanentemente de que hai un incremento de investimento, moitas veces o único que hai é unha actualización da carestía da vida que evidentemente leva a que nos presupostos apareza que hai unha maior inversión na educación cando a realidade é outra ben distinta. E aparte, hoxe por hoxe, afortunadamente, tamén se atende con menos recursos dos que son necesarios a diversidade a cal as aulas están cheas no conxunto dos nosos institutos e dos nosos colexios. Por lo tanto, animarvos, que sei que o estades, a seguir contribuindo a que cada día teñamos unha educación pública mellor e, sobre todo, a concienciar a que non está convencido, porque nós o estamos do Partido Socialista, de que este é un dos nosos piares que temos que cuidar, mimar xunto coa sanidade, son servicios públicos esenciais e fundamentais, e que, polo tanto, ese labor tamén pedagóxica que facedes a través dos vosos actos e das vosas reivindicacións axuden a convencer a aqueles que non están convencidos e que tamén lles vai en isto. Porque os gobernantes do Partido Popular, que hoxe teñen as capacidades de legislar e de dotar de recursos a educación pública, non todos, evidentemente. Eu creo que hasta moi poucos son en proporción os que teñen os seus fillos nos colexios privados, teñenos na pública. E o que parece increíble que non entendan que non poden seguir xogando co futuro dos seus fillos e das súas fillas e, polo tanto, co futuro deste país. Moitas gracias. Nós, evidentemente, apoiaremos a moción que presentou, neste caso, vehiculizou Ponteareas en Común, pero que é a moción do conxunto da comunidade educativa do Condado, en particular de Ponteareas. Moitas grazas e moito ánimo, e o día 6 estaremos na rúa reivindicando unha mellor educación pública para todos e todas. Por parte do BNG, Fernando. Hola, boa tarde a todos de novo.
grazas por estar aquí, por aguantar todo este tempo e por, bueno, ter unificado a toda a comunidade educativa en esa reclamación que afecta sobre todo os dereitos dos traballadores, pero tamén que ten consecuencias directas con respecto á atención que se lle está dando ao alumno con diversidade e, por ende, bueno, pues ao resto do alumnado que tendes nas vosas clases, non? Que afecta a todos. Todos sabemos que tras as crisis dos anos 2008-2012, bueno, pues o Partido Popular na xunta daquela empezou a aplicar recortes na Galiza, igual que se fixo de certo no resto do Estado español, con respecto, bueno, pues ás pagas extraordinarias que parte delas foron suprimidas, a conselación do seu salario, o aumento significativo das súas funcións, a merma de dereitos laborais, como, por exemplo, os permisos ou o aumento do horario lectivo. E a día de hoxe, hai que decir que en todo o Estado español se recuperaron eses dereitos, en cambio, pues aquí na Galiza aínda quedan moitos por recuperar, moitos. Mentre esa calidade educativa pues, comenzaba a resentirse, o profesorado pues, debía asumir grandes retos en todo este tempo, pues, atender as novas tecnoloxías e a digitalización, o aumento do alumnado con diversidade de xeito exponencial. Falamos de que pode haber en este momento ata un 30% de alumnado dentro das aulas con algunha necesidade. A necesidade de adaptar a ensinanza a diferentes estilos ou tipos de aprendizaxe e adaptar tamén métodos para ensinar a distancia, ¿no? Como pasou na pandemia. O ensino público é un servizo que consideramos básico e que debe garantir unha calidade educativa a máis elevada posible. Por iso debe ser un obxectivo prioritario para o Goberno da Xunta dotar a este sistema das mellores profesionais e para iso hai que poñer en valor o seu traballo e compensalo debidamente a través de salarios dignos, non se pide outra cousa, recuperando sobre todo os seus dereitos laborais. Malia isto, na Galiza é unha profesión ninguneada, é maltratada pola administración que os contrata, que é a Xunta de Galiza, que non impulsa a súa formación como é debido, non premia e valora a súa profesionalidade e fai que perda prestixio e, sobre todo, de ser referentes na sociedade, como foi en tempos. O Partido Popular está empeñado en machacarvos directamente. Agora, sodes censurados e as actividades que organizades deben ser autorizadas previamente pola dirección ou pola consellería. O Partido Popular no goberno leva 16 anos de continuos recortes que levan ao profesorado a problemas de saúde mental derivados do seu traballo, da sobrecarga de funcións e levan a unha desmotivación importante e tamén incluso abandonar a súa profesión anticipadamente. Hoxe hubo a sexta xornada de folga, de manifestacións no que vai no curso escolar e iso, deixa claro a situación que está despadecendo. Ninguén está satisfeito de deixar de cobrar un día que parece non é un día de salario normal, sino que aplicado coas vacacións e parte proporcional de outras cousas, ao final da nómina supón unha cuestión importante. E isto afecta, como decía, isto afecta negativamente ao alumnado, sobre todo porque, ademais, non solamente está a vosa situación, sino unhas ratios elevadas dentro das aulas, a diversidade cada vez maior, unha burocracia abafante, sobre todo para que non ten fundamento ningún, o peor horario lectivo e a privatización cada vez máis, sobre todo na cuestión da formación profesional. Ten a palabra o señor González. Ola, boas tardes a todos e a todas. O primeiro deber que temos nesta sala é falar con rigor e honestidade aos nosos veciños, principalmente. Esta moción é un exercicio de funambulismo político que tenta convertir o pleno de Pontareas nunha sucursal do Parlamento de Galicia onde a única persoa que cobra por estar ali sentada é a señora Cristina. Como Concello non temos competencias para decidir sobre ratios, salarios do profesorado ou xornadas lectivas. Quen presenta esta moción sabe perfectamente que estas cuestións debátense onde reside a competencia legislativa. Facelo aquí é buscar o ruido mediático en lugar de solucións reais. A nosa responsabilidade
e seguir xestionando e escoitando sobre todo as familias de Pontareas. A realidade é que nunca se fixo tanto nos últimos 20 anos en Pontareas. Falan vostedes de recortes estruturais con lixereza, pero esquecen convenientemente a neglixencia estrutural e a inanición a que o BNG e o PSOE someteron aos centros de Pontareas durante os últimos 8 anos de desgoberno. Mentras vostedes miraban para outro lado, os centros caían no abandono. Nós non herdamos un sistema perfecto, herdamos o resultado da súa falta de iniciativa e, sobre todo, da falta de xestión. A súa política basouse en pancartas en Santiago, mentras aquí as tellas caían, as caldeiras non funcionaban, os nenos no crack pasaban frío, mentras o director mandaba todos os días a señora alcaldesa as fotos dos termómetros cos rapaces a 10 grados e non se fixo nada. Hoxe podemos decir con orgullo que intervimos onde outros miraron para outro lado durante anos. A xestión demóstrase con feitos imbatibles, orzamentos e, sobre todo, obras. Incluso, falando de inclusión real, mentras vostedes debaten conceptos, nos construímos unha unidade educativa especial no CIP As Veigas con recursos propios, 3 aulas, baños, adaptados para personal específico e, sobre todo, para a inclusión. Mantemento obras, seguimos mellorando a eficiencia enerxética cando vostedes decían que non se podían facer nos centros, cambiando tellados, carpintería de aluminio, instalacións, bombas eléctricas, calefactores, tarima flotante, etc. etc. Iso chamase xestión e máis xestión. Conciliación e mobilidade. Implantamos a aula matinal tardía con moitas melloras, reducindo o coste para as familias, mellorando os comedores e colaborando cos centros que non o teñen, como o caso de Oliveira, logrando así incluso servicios que viñan demandando os veciños, como os servicios de autobuses que antes nombraban ustedes, que desde o Concello de Pontareas negaban obras para que os veciños puderan chegar cos fillos a coller os autobuses. Nos conseguimos facelo. Axudas directas. Este ano, como é normal, temos as axudas para material escolar, pero vamos a dar un paso máis, que son aquelas persoas que teñen necesidades especiales, vamos a darlle tamén unha axuda que sacaremos ahora en breve. Isto son feitos para que non sigan enganando a xente con falsos relatos. Galicia tamén inviste 8.700 euros por alumno, 1.000 euros máis que a media nacional. Somos a comunidade máis inclusiva de España con 93% do alumnado de NA con centros ordinarios. Temos un ratio de 9,8 alumnos por profesor frente aos 11,4 da media estatal. Se de verdade lles preocupa a educación, deixen de usar este concello como altafalante, electoral. Pontareas hoxe é unha realidade, cumpre o catálogo educativo e vai máis alá, asumindo servicios que atención temperá, planes de inclusión que temos cos veciños, reforzo escolar, en breve teremos a Escola de Pais e Nais funcionando. Pois pouco máis. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Creo que Ricardo non me escoitou, quizáis nas comisións informativas, só por aclarar, a proposta non a presenta Pontareas en Común, vale? Simplemente que Pontareas en Común a recolle porque é o único mecanismo legal que existe para poder traer unha moción. A moción a presenta a Asamblea de Profesorado. Vale? Entón, funambulistas, Asamblea de Profesorado. Falsos relatos, Asamblea de Profesorado. Enganar a xente, Asamblea de Profesorado. Todo o que acabas de decir... Bueno, eu te digo como é o mecanismo, vale? Esta moción foi... Vale, pero te acabo de explicar, ben sabes que é a única forma, verdad? Vale, eu te estou respondendo. Te estou respondendo que Manuel Ucha simplemente, en nome de Pontareas en Común, vale, como somos un instrumento, unha ferramenta para a cidadanía, pois hai unha proposta da Asamblea de Profesorado, unha proposta redactada íntegramente por elas e por eles, que non se modificou ninguna coma, vale, e se presenta tal cual. E así se lle compartiu as compañeras do Bloque, e así se compartiu as compañeras do PSOE, e así o dixen na comisión informativa, que se podía sumar todas as organizacións políticas. De feito, non se presentou en nome de ninguén. Se presentou a Asamblea de Profesorado. Entón, todo o análise que faga da moción que se presenta a está facendo da Asamblea de Profesorado, que representan e legitiman a moitas persoas, vale? O digo, simplemente por contextualizar, porque iso é importante. Se vostede considera que isto é un falso relato, alá vostede. Se vostede considera que esta xente non ten razón, alá vostede. Se vostede considera que a situación do ensino público galego é maravillosa,
alá vostede. Pero vostede está todo o rato contradeciéndose. E está todo o rato sin saber do que fala. Sin ir máis longe, na intervención que acaba de facer fala de que Galicia é a comunidade autónoma do Estado con maiores índices de inclusión porque ten o 90% do alumnado en aulas ordinarias, pero 93% do alumnado en aulas ordinarias, pero previamente se enorgullece de crear un aula de educación especial nas Veigas. E que vostede se contradice solo, porque vostede non entende educación. Non entende. Porque vostede pensa que a educación é xestión. Non. A educación pública non é cuadrar orzamentos. Non son pancartas. Esta xente que está aí, eu son docente tamén, e me sinto representado íntegramente por a Asamblea de Profesorado porque participo no Valmiñor de forma activa e aquí escoito no Condado porque non son profesor no Condado, pero son veciño e son concelleiro. Pois se vostedes escoitan un poquinho sobre as reivindicacións e se vostedes escoitan un poquinho sobre o que está propoñendo, pois non decía que son falsos relatos. Entón, creo que hai que ter un pouco de humildade e unha capacidade de escoita. E que pase? Que todo o que sala desta bancada, todo o que pareza de esquerdas é pancarta e todos somos radicais comunistas, venezolanos, coreanos, venezolanos, todo o rato o mesmo. Se vostede cree que este discurso e estas apreciacións, e acabo xa, non son legítimas, mire os ollos ao profesorado, mire os ollos ao alumnado, mire os ollos á familia e dígallo, porque non está respondendo a Manuelucha ni a Ponteres en Común, ya está respondendo a comunidade educativa que hoxe, outra vez máis, demostrou unidade e acción colectiva. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, señor concelleiro, como ben lle explicou o señor Manuelucha, pero que aparte o dixo na comisión informativa, dixo claramente que era unha proposta da Asamblea de Profesorado e que se presentaba a través de Ponteres en Común, que uso falaba da oposición, porque era o vehículo que todos sabemos que é o único posible para traer mocións ao pleno. Por tanto, creo que sería interesante ese problema ou facer ese exercicio de escoita, non? E logo, bueno, vostede, cando falamos de educación, que eu non vou dicir que non sei importante, ollo, non me malinterprete, porque logo vostedes son capaces de descontextualizar o que se di, non? Pero non vamos a caer na trampa dun debate coa profundidade que hoxe trouxe aquí a Asamblea de Profesorados, que é máis intenso, máis profundo, e insisto, non mo quite vostede de contexto, que é se cambiamos tellas ou arreglamos tellados, que é importante para o sistema educativo. Pero isto pasaba como cando falamos da Festa da Lamprea ou cando falamos do Corpus. Nada sería posible sin os alfombristas para as alfombras e sin a lamprea para poder facer unha festa da lamprea. Pois non é nada posible ter un sistema educativo de calidade solo con edificios. Son importantes? Sí. Pero o máis importante, vamos a decir, é o instrumento dos profesores e das profesoras, dos mestres e das mestras do noso ensino e dos alumnos e das alumnas. E iso que hoxe se trae aquí. Hoxe o que se trae aquí é a dificultade na que se atopa o profesorado para poder facer ben o seu traballo, que é o que están reclamando. O único que queren facer ben é o seu traballo, que educar os nosos fillos e as nosas fillas con calidade, en igualdade e atendendo á diversidade real que existe nas nosas aulas. E isto é o que vostedes teñen que escoitar. E xa por último, cando aquí ven un tema incómodo para o seu grupo político, entonces instrumentalizamos o pleno con temas que non son competencia real do pleno de Pontareas. Elas viñeron a pedir unha cousa que creo que dixeron ao principio, e era apoio ás mobilizacións e apoio institucional ás súas reclamacións. Non viñeron a pedir que lle resolvamos un problema que saben que non lle podemos resolver, pero viñeron a pedir apoio e compromiso desta corporación con isto. E vostedes, cando eso lles incomoda, traemos ao pleno, si remato agora, medio minuto, traemos ao pleno cousas que nada teñen que ver con isto. Pero cando a vostedes se interesa, veñen cousas ao pleno que tampouco teñen competencias aquí, pero si son para atacar a outras administracións onde non é tan incómodo atacar ao seu partido político, entón traemos aquí esa moción, se fai falta, e pomos medios públicos a disposición das movilizacións. Señor Pérez Prego, a ver, pode terminar? Vale, entonces,
eu o único que lle pido é lea esa moción, escoite, sea empático e que teña unha cousa clara. O sistema público galego de ensinanza en Pontareas tamén non é ese xardín que vostede quere pintar maravilloso que parece que non hai problemas. Nada máis. Moitas gracias e grazas ao profesorado. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Ricardo, escoitar as familias en Pontareas. Vostedes non están escoitando. Non están escoitando porque se lle está dicindo que as familias que teñen alumnado, que teñen fillos e fillas con diversidade, non están sendo atendidos debidamente. E non lles están facendo caso. Nin vostedes aquí, ni a Xunta dende o Goberno Central en Galiza. Non o están facendo. Nin están tendo en conta reclamacións que están presentando as AMPAs, nin siquera a Federación de aquí da nosa comarca. Non o están facendo. E todo o que diga que non sea eso é mentir. É mentir. Porque as familias están manifestando e están apoiando as movilizacións que impulsan desde o sector do profesorado. Así que algo falla. E non creo que elas mintan porque elas están defendendo os dereitos dos seus fillos e fillas que teñen unhas necesidades concretas e que a súa falta de atención está afectando o resto do alumnado, o resto de compañeiros e compañeiras. Así que eu creo que algo está un pouco vostede despistado. E o que non fan vostedes, evidente, sí, pagan todo. Polo visto, ahora, vostedes o poden pagar casi todo. Pero non están facendo o que lle corresponde, o que realmente é a súa competencia, que é reclamarlle a Xunta de Galiza que faga o seu cometido, que aplique as súas funcións e competencias. Porque o mellor o que están pagando vostedes é, desde ese punto de vista de ser os alcahuetes do seu propio partido na Xunta de Galiza, pois destinar fondos públicos de toda a veciñanza a cousas que ao mellor non lle correspondía pagar, que sería a Xunta as que tería que facelo. Eso que están facendo. Ben, cando falan dese 93% de inclusión, ao final o que teñen é o alumnado aparcado, sí, é certo, que están en aulas ordinarias, pero atendidos como corresponde e como a normativa di, non. Eso non é inclusión. Eso son as súas estadísticas que saca a Xunta para quedar ben e para sacar as notas de prensa. Eso sí, que o fan ben. Publicidade e propaganda, toda que vostedes queiran. Eso fan estupendamente. Pero nada máis, eso se queda aí. Porque a Xunta fala de catálogos, fala de cadro de persoal, pero eso non é suficiente e non é o que dice a normativa, o decreto exactamente estatal, nin siquiera a orde que regula a diversidade nas aulas galegas. Non di eso, di que hai que aterse ao que dicen os informes, tanto médicos como de orientación dese alumnado. E para eso necesitan medios de apoio e reforzos estables, tanto do servicio de orientación como de especialistas en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe. E iso non o fan. E de momento só hai un profesor por aula, señor. Só un profesor por aula. E ese profesor, cando ten que salir de apoio a calmar a un neno TEA ao pasillo, o resto do alumnado de momento está todo quedando sin atender, por moito que vostede diga. Ten a palabra o señor González. O primeiro, a empatía sóbrame. E escuitar, non se imaginas tío que escuito. Por sorte, estou nos centros escolares casi todos os días. Sí, que usted non aparecía nin por ali. Cando dice de reclamar a Xunta, evidentemente é a gestión que fixeron ustedes. Votaron 8 anos reclamando, pero sin facer nada. Claro, é moi fácil ter os problemas e mirar para outro lado como é o que fixeron durante 8 anos. E sempre botando as culpas aos demais. Non, aquí hai que remangarse, señora, solucionar os problemas de alguna maneira. Non deixalos pasar, que era o que facían ustedes. Aquí acaban de contradicirse. Vostede ahora mesmo dice que sí, que os datos son correctos, o señor Ucha dice que non, que a información é da Xunta, cando os datos realmente quen nos dá o Instituto Estadístico Nacional. Pois non entendo moi ben de que forma se contradicen ustedes, non?
Pero o que si teño claro que o deber meu e deste Concello é traballar por veciños. E o que estamos a facer é traballar por veciños e de xeito esmerado. E así nos lo dicen todos os días nos centros, no colexio, como acabo de vir ahora dun Consello Escolar que o señor Ucha non pudo ir, que estaba de folga, pois no resto dos centros que vamos, a verdad que trátame de maravilla. E orgulloso estou do traballo que estamos facendo. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra para remate o señor Ucha. Mira, Ricardo, eu creo que intentas atacar a Cristina porque é parlamentaria, me intentas atacar a mí porque cuido os meus fillos. Pois sí, mira, non puiden ir, Ricardo, porque teño dúas crianzas e esta... Sí. E esta mañá, pois estiven en folga, efectivamente, en manifestación desde as 8 da mañá, primeiro en Vigo, logo en Compostela, previo deixei ao meu fillo na escola infantil e ao chegar a casa pois intentei facer parte da tarefa que me corresponde e grazas a que teño unha compañera que pode quedarse cos nosos fillos estou aquí, pero por eso non fun ao Consello Escolar, vale? Porque a responsabilidade política se executa no persoal. Dito iso, vostede non entendo da inclusión, vostede considera que inclusión é que estean metidos na aula, pero non que estean ben atendidos. Claro, que vostede deu o dato de 93% de alumnos e alumnas con necesidades específicas dentro da aula, pero non significa que estén atendidas. Dito isto, e para rematar, demostrado queda, nós intentamos que isto fora un debate á altura do que propoñedes, pero desgraciadamente, pois, bueno, ojalá moita xente pudera escoitar isto. Si a alcaldesa vos deixa, si a alcaldesa deixa, poden rematar a alcaldesa e dicir, poden, que queren falar. Si poden falar. Mire, eu estou acostumada, quero dicir, eu teño cativos que se comportan un pouco como vostedes, pero ao final acabo reconducíndoos, porque tratamos de facer ben o noso traballo e tratamos de que todo o mundo poida ter a súa voz e a súa palabra sen que haxa ningún tipo de contratempos. Tratamos de facelo, ese é o noso labor, educalos para ser cidadáns democráticos, futuros cidadáns democráticos. Entón, claro, obviamente, pois estes balbordos estamos moi acostumados. A veces até hai que poñer un parte, pero bueno, aquí non se pode. Bueno, entón, en primeiro lugar, nós non estamos representados por ninguén. Como lle digo, somos unha asamblea que funciona de maneira independente. O que pase que para chegar a un pleno municipal nos precisamos de alguén que pois formule a moción e lle dea a un clic. Que iso foi o que fixo o Manuel Ucha, sen máis. De nós parte esa idea, como moitas outras ideas que botamos cara adiante para loitar. Vale? Entón, nós non queremos xerar confrontación, simplemente que dean apoio ás nosas movilizacións. E non estamos falando de
estruturas nin de arranxos puntuais. Estamos falando dunha situación que se arrastra desde o 2012 e que non se acaba de arranxar. Entón, tratamos de ser respetuosos, tratamos de ser calmos na nosa intervención, queremos un consenso. Simplemente queremos saber que estamos respaldados por vostedes, porque vostedes teñen fillos na pública e fillas. E nos tratamos de facelo o mellor que podemos cos mínimos recursos que nos dan e tratando de observar toda esa diversidade que está chegando á pública. Porque o social non se contempla a nivel autonómico. Entón, ao final, ti tes que facer de psicóloga, tes que facer prácticamente de garda de seguridade, tes que facer de todo, menos quizáis o que é o teu labor principal, que é dar de clases aos nenos. Non somos xente que vai á rúa porque sí. Levávamos moito tempo tranquilos e calmos nos nosos postos de traballo. Se saímos á rúa é porque realmente estamos comezando a queimarnos. É injusto que se nos trate mal cando nos estamos nun servizo público de maneira continua. Agora mesmo estou segura de que o que pasa pola cabeza dos meus compañeiros e pola miña é teño que ir descansar porque mañá teño que dar clase e teño que dala ben. Por iso, porque nós sentimos a responsabilidade, tamén queremos que demostredes que vos la sentides. Non quero dicir que todos e cada un de vos esteades traballando cun grau polo mesmo. Cada quen porá o seu. Eu o que quero é que nos apoiedes, que demostredes que neste momento de movilización polo noso estades do noso lado. Non sei se os meus compañeiros queren transmitir algunha idea máis. A educación está ben como está. Si está ben como está, deixemos así. Non. Nos queremos mellor. Exactamente. Un apoio institucional para decir. Exacto. Nos ven de traballo que temos como para estar cun traballo a maiores que organiza o día 6 de maio, porque parte de nós. A nós ninguén nos axuda, non hai cartos por detrás. É traballo, tempo noso que investimos nisto. Entón, déanse vostedes da conta da dimensión do problema. A dimensión é esta, que como traballadores e traballadoras temos tanto dereito como todos os demais a queixarnos cando as cousas non funcionan e non están funcionando. Escravos non podemos ser. Lembranse ustedes dese dito que di ser máis pobre que un mestre de escola? Non tratemos de ir cara atrás, hai que tirar cara adiante. Por iso. E dende o maior dos respectos. Sen máis. Temos algo máis que dicir? Creo que agora xa quedou matizado. Vale? Pola nosa parte nada máis. As grazas. Pois pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Facemos 10 minutos de receso.
reanudamos a sesión co seguinte punto, que é o punto 9º, adhesión se procede do Concello de Pontareas á rede de gobernos locais máis biodiversidade da Federación Española de Municipios e Provincias. Ten a palabra a señora Fernández. Sí, moi boa noite a todas e a todos. Traemos hoxe a este pleno a proposta de adhesión do Concello de Pontareas á rede de gobernos locais máis biodiversidade da FEMP, unha iniciativa que vai máis alá dun acordo formal e que representa unha maneira de entender o presente e o futuro do noso municipio. Esta rede constitúe un espazo de cooperación institucional entre entidades locais que traballan pola conservación da biodiversidade, a protección dos recursos naturais, a mellora dos ecosistemas e, en definitiva, pola calidade de vida da nosa veciñanza. Pero Ponteareas non comeza hoxe este camiño. O noso Concello leva tempo desenvolvendo políticas activas en materia ambiental e de sustentabilidade e conta dende o ano 2024 coa súa estrategia de infraestructura verde municipal, que non é un documento máis, senón que é unha ferramenta real de planificación que incorpora diagnose, análise do territorio e un plan de acción con medidas concretas. Polo tanto, esta adhesión non é un punto de partida, senón que é un paso natural, un paso para consolidar o traballo xa realizado e para reforzar as políticas ambientais municipais. Ademais, situará Ponteareas dentro dunha rede de municipios que compartirán coñecemento, experiencia e boas prácticas. Formar parte desta rede permitirá ao noso Concello acceder a ferramentas de apoio, mellorar a capacidade técnica e avanzar con maior solidez en proxectos vinculados á biodiversidade, a restauración ambiental e a conectividade ecolóxica. A proposta que hoxe traemos inclúe tamén unha serie de compromisos claros, como é a elaboración dunha declaración institucional dirixida á cidadanía, a designación de representantes políticos e técnicos, a participación activa nos espazos da rede e a organización dun foro de participación cidadá que implicará a veciñanza nestas políticas. Porque temos claro que a sustentabilidade non se construe só dende a administración, senón que coa implicación da cidadanía. En definitiva, hoxe damos un paso coherente co traballo que xa estamos a desenvolver, un paso responsable con o noso entorno e un paso necesario para seguir avanzando como un concello comprometido con o noso futuro. Moitas grazas, señora Fernández Taguas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí. Bueno, nos a priori pues, estamos a favor desta proposta, que tampouco é a proposta que vai a marcar ni un antes ni un despois nas políticas medioambientais da nosa vila. A nos preocupanos a dinámica deste goberno en case todo, que é unha lógica que é de construción do relato e que está afastada das políticas reais. No? É dicir, o Partido Popular está instaurado nunha lógica que impregna a política estatal, que impregna a política mundial, que é a lógica do relato, dun relato onde pois calquera pode decir calquer cousa, sexa verdade ou mentira, que a único que hai que loitar é porque eso cale na cidadanía. No? E isto é un cambio de paradigma, porque isto non sucedía antes. No? Antes había os medios de comunicación máis ou menos mellores, peores, pero a mentira se penalizaba. No? Isto cambiou, seguramente a partir en España, no Estado español, a partir do 11M, no mundo, se acelerou un poquinho despois. E a sensación que teño, Silvia, cando presentas isto, é que ten moito que ver cun relato, cunha foto. Eu, cando preparábamos este punto, fixen unha reflexión sobre vou a consultar as redes sociais do Concello. No? E consulta as redes sociais do Concello e non había ningunha publicación sobre os plazos de matrícula da escola infantil. Ninguna. Ninguna informativa, con validez para a cidadanía. Pero en todas aparecían fotos de concelleiros e concelleiras. Ahora hai dúas, porque ahora está a CIP por un lado, ¿no? Que volveu a activar as redes sociais, aí está Nico traballando durísimo, saca de vez en cando a Juan Carlos aí coas fotos, que se nota que non le sale natural a Juan Carlos, porque Juan Carlos é un tipo que ten moitos defectos, pero patea a rúa, patea, iso é certo. Pero eso de salir nas fotos, non, pero a alcaldesa lle sale de vicio. O sea, a alcaldesa naceu para eso, tío. O sea, hai que recoñecelo, joder, hai que recoñecer que o Partido Popular ten unha máquina. Entón, a mí isto me cheira a iso. Porque non hai un contido que dices tú, bueno,
Donde se va a materializar? Porque o propio discurso que acabas de facer é unha ambigüedade, palabras bonitas. Entonces, eu creo que hai que darlle unha voltiña. Non sei por que queredes gobernar. Si queredes gobernar para transformar as vilas, e, hombre, sobre biodiversidade algo tenemos que cambiar, pero se contradicen outras propostas que traedes. Non sei, é unha reflexión máis que preguntas, pero non sei, Silvia, se nos podes concretar un pouquiño en que se va a materializar isto, pois xo agradezo. Sei que, bueno, temos aí a estrategia que se fixo e que, bueno, está aí unhas líneas fundamentais, pero logo falta ver como se está materializando eso na política local, porque eu sigo sin velo, sigo vendo proxectos urbanísticos que non teñen un enfoque que si teñen os documentos que presentas. Entón, non sei, é un pouco, estamos confusos. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra, señor Pérez Prego. Boas noites de novo, señor concelleira. Bueno, nos vaya por diante, vamos a apoiar a iniciativa de entrar nesta rede de municipios para proteger a biodiversidade, e me quedei con algo que no seu discurso apunteimo aquí, me quedei, non? E é que tamén participar destas redes nos vai a poder aportar, adquirir coñecementos e poder traballar en prol de proteger e de mimar toda a biodiversidade que temos. Bueno, a ver se xa solo con eso xa será un gran avance, non? Porque, como ben se dicía, o papel non sostén todo. Os discursos están ben elaborados, están ben feitos, a publicidade e a propaganda domina como nadie, non teñen pudor en invertir recursos de centos de miles de euros en protocolo, en manter as redes sociais, pero logo a realidade das súas actuacións do día a día a veces colisionan con ese discurso tan elaborado que se practica, non? E neste caso tamén acontece, non? Xa sabe que vostedes, unha das primeiras iniciativas que promoveron foi, bueno, pois volver a abrir o tráfico á Plaza de Bugallal, non vamos a seguir con ese mantra, pero é que no mes de xaneiro vostedes volveron a facer un desbroce salvaxe no regato da Venda, onde aí había xestas poucas as que sobreviviron ao anterior desbroce con maquinaria pesada, había pois merlos, pegas, pardais e todo eso que evidentemente non esa actuación desa maneira pois probablemente nada ou pouco se fixo para proteger a biodiversidade que había en torno a ese espacio natural. E si, nos vendrán a decir que, bueno, que agora está limpísimo, que van a plantar hortensias por todos lados e que, por lo tanto, aquilo quedará maravilloso. Pero eso é tamén, non sabemos se iso é aplicar unha política correcta no respecto á biodiversidade ou é unha política un pouco temeraria nese capítulo. Eso é como aquel que, salvando as distancias, dice no, é que eu sou moi limpo porque eu limpo o cepillo de dentes todos os días con lexía. E dices tú, pois seguro, a vista quedará maravilloso, pero seguro que é unha acción temeraria para a utilización despois do cepillo de dentes, non? Pois eu creo que vostedes te pasa un pouco o mesmo, non? Quer dizer, vostedes queren por as cuestións dunha maneira tan espectacular que se levan por diante, incluso se poden cargar como ocorreu no regato da Venda de xaneiro, pois a biodiversidade que había en torno ao regato. Por lo tanto, esperemos que este novo programa onde nos vamos a adherir pois tamén sirva para que podamos aprender, e vostedes que teñen agora a capacidade de gobernar aprendan e, por lo tanto, protexan a biodiversidade que hai no noso concello. Moitas grazas, señor Pérez Prego. E señor Bouzo. Sí, bueno, brevemente porque xa comentaron un pouco na liña do que eu tiña pensado trasladar aos compañeros que interviron antes de min, non? Sí que me coincido coa concelleira nunha frase que vostede dicía, que eu anotei, que dixo
que non iniciaba hoxe este camiño. Home, claro que non inicia hoxe este camiño, porque se hoxe se pode formar parte deste tipo de iniciativas non é precisamente grazas ao traballo que fixeron vostedes aquí durante décadas, non é grazas a que houbo outro goberno que planificou, que traballou con rigor e que traballou con visión de futuro e non con propostas curtopracistas. Bueno, pois hubo un goberno, neste caso, liderado polo BNG, que promoveu precisamente políticas baseadas no desenvolvemento sostible. Iso tamén non o dicimos só nós, foi recoñecido a nivel internacional. Por moito que lle faga gracia a señora concelleira, porque é certo que un dos obxectivos de calquera goberno a día de hoxe pois é reducir precisamente ese impacto climático nos ecosistemas, tanto naturais como urbanos. E para iso hai unha cuestión fundamental que seguro que coincide comigo, que é reducir CO2. Supoño que está de acordo comigo. E como se pode reducir CO2? Pois con diversas medidas. Con arborización, con reducción de tráfico rodado en centros urbanos, con eliminación de emisións directas de CO2 como caldeiras de gasóleo, sustituíndoas, por exemplo, por métodos máis ecolóxicos como a biomasa, e precisamente vemos que vostedes, claro, hoxe soltan aquí un discurso que sí, que reforza ese relato, pero que choca coa realidade, porque a realidade é que precisamente vostedes levan anos opóndose a estas iniciativas, non? De mellora da sostenibilidade, de reducción de CO2. Vostedes mesmos caricaturizan a caldeira de biomasa chamándolle central térmica e siguen con la matraca de que é unha central térmica. Claro, ainda non mirei a ninguén que saíse coa sangue verde dali, pero para vostedes sigue sendo unha central térmica, non? É certo que iso eliminou 5 caldeiras de gasóleo contaminantes no centro urbano que agora apenas ten repercusión, pero para vostedes iso non é biodiversidade, non? Iso para vostedes non é sostibilidade. Iso para vostedes o que é pois unha molestia de algo que agora todos os documentos, curiosamente, aos que vostedes están adherindo, están recoñecendo que ese é o modelo, pero vostedes aínda teñen que seguir criticando porque foi o que fixeron para chegar ata aquí, non? E dicía que choca coa realidade tamén este discurso, porque sí, é certo que reforza o seu relato, un relato moi bonito, con frases moi bonitas, pero, claro, o certo é que, hoxe, propoñen adherirse a esta cuestión que promove a CEM, pero, ao mesmo tempo, vostedes buscaron marchar de outras entidades que traballaban por estes mesmos obxectivos, non? Entón, claro, o relato está moi ben, querer facer propaganda está moi ben, pero o que lle pedimos é que se materialice en feitos, e que non se quede únicamente en propaganda. Muchas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. A verdade é que escoitalos é bárbaro, porque a vostedes, os grupos da esquerda, molestalles moito, escócelles moito que a dereita lidere políticas medioambientais. Que nós falemos de biodiversidade, de conectividade ecolóxica, de reducir esa illas de calor que crearon vostedes recentemente. Aí se ve o ben que estaban involucrados neste tipo de políticas, pois fan que cambien de tema cando se toman estas políticas que estamos a implementar. Que dicirlles? Pois nada máis, é dicir, aí está para ver o que fixeron vostedes en 8 anos. En 8 anos non fixeron ninguna política nin de renaturalización, nin de mellora da conectividade ecolóxica, nin de nada que se lle pareza. O noso río aí estaba, porque para vostedes a conectividade ecolóxica que era? Ou a biodiversidade que era? Ter toxos, fentos, silvas, iso era a biodiversidade, non? Ou dicían os veciños que o regato da Venda non se limpaba porque era da Confederación, que eran eles os que tiñan que facer a limpeza. Bueno, ao final, as mentiras teñen as patas cortas, e a iso estamos hoxe. Por lo tanto, sí que agradezo que o señor Ucha esté a favor desta proposta e en todas as nosas políticas, en todas as nosas obras que vamos a realizar e así o imos a facer, vai estar presente o verde, a renaturalización do noso municipio. Moitas gracias, señora Fernández Taguas. Ten a palabra o señor Ucha. Non moito máis, tampouco hai moita resposta. Hai só unha cousa, Silvia, as silvas e os toxos son biodiversidade, É dicir,
Sí, sí, sí que son, sí que son. Sí que son. Eu dixen silvas e toxos. Bueno, se vostede non me quere escoitar, non me escoite, non pasa nada. Simplemente o que intento de transmitir que moitas veces esa mirada urbana dos espazos naturais é perigosa. Para mostra a Freixa, que se chama Freixa porque ten unha freixa, ves? Foi urbanizada de forma, hombre, bastante dubidosa e non sei, coincidirás comigo que o impacto visual e o impacto sobre as especies pois foi perigosa, non? Se quitáramos esa pasarela de hormigón que é bastante dañina para a nosa biodiversidade e tamén estéticamente, pois gañaría moito a contorna. Poño este exemplo porque é un exemplo que vos utilizades moito e que apostades moito por ese espazo, que é algo que a nos parece ben, ou incluso as actuacións que estades levado adiante no camping actual, non? É dicir, esa obsesión por urbanizar, non? Por poñer plantas onde había árbores, por podar talas abusivas porque considerades que parece máis limpio. Bueno, eso tamén é unha perda de biodiversidade. É unha reflexión, Silvia, senón non quero ni que me des a razón ni que me quites. Simplemente que eu entendo que de cara ao populismo poda quedar moito máis bonito o regato da venda agora que fai 3 meses. De cara á biodiversidade hai que darlle unha volta. Claro, porque, sí, para sacarse a foto queda moi ben a tala de todo o que sexa, pero a realidade é que a biodiversidade se articula en outras cousas, vale? E isto, bueno, é algo bastante máis técnico, pero creo que algo sabes. Entón, se queres coller a reflexión, si, bueno, colle. Se non hai que escoller, pois los de la izquierda non sei que. Bueno, tú tamén eras de esquerdas antes e, bueno, ahora fixiste a transición e tamén enarbolabas bandeiras e ahora enarbolas outras. Tampouco pasa nada, hombre, que se pode volver a transitar. Se pode volver a transitar para aquí, non? A mí, os meus é a humanidade. Os meus é a humanidade, de verdade. Os nosos son a humanidade, de verdade. Son o 99% da sociedade. Entonces, Muchas grazas. Que se transita para todos lados, Silvia. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Nada, moi breve, non, quero dicir, nos evidentemente todas as actuacións que se fagan en beneficio do medio ambiente serán benvidas, fagas a esquerda ou fagas a dereita, decir que no río miramos para outro lado, bueno, hombre, unha das fontes de contaminación era unha depuradora obsoleta e o goberno anterior pois conseguiu a depuradora para depurar as augas do río, non? Bueno, eso é o mesmo que decir señor Juan Carlos, señor Juan Carlos, por favor, vexo moi activo cando tal e pouco, é moi caladinho e sumiso cando hai que falar de cousas que lle farteo ao Partido Popular, como cando antes había que apoiar o profesorado. Bueno, nada, non pasa nada, vexo usted activo, non pasa nada, non hai... Bueno, pois terá que reclamar, para eso están gobernando, digo eu, ou non? Ou usted nunca fixe unha obra na súa casa que lle fora mal e iría a que lle resolveran? Home, non, mellor era que non houberan feito nada. Vai nos dicir vostede, ou mellor eran as mini depuradores que tiñan vostedes que vertían día sí e día tamén. A ver, non queiramos falar de... Non nos veña a dar usted leccións tamén de cousas que facían. Home, por favor, nin do urbanismo salvaxe que se fixo na súa época, con canalizacións que non se sabía onde iban, pero a ver, que exemplos van a dar vostedes? Por favor, por favor. Só estamos dicindo que esperemos que desta nova iniciativa, pois vostedes poidamos aprender todos, vostedes tamén, e, como ben lle explicaba o concelleiro Manuel Ucha, non que unha cuestión como a Real Venda quede máis estéticamente bonito, así desbrozado como antes brozado, non quere dicir que hayan feito mellor para a biodiversidade dese entorno, é o que lle tratábamos de decir, non? Por lo tanto, creo que non escoitou tal, nós vamos a apoiar tamén a iniciativa. Igual lle molesta cando dice que a dereita fai políticas verdes, bueno, sí, vamos a recordar cando o Partido Popular lle puxo o imposto ao sol tamén, que era para precisamente favorecer a transición ecolóxica no noso país. Bueno, deixémolo aí. Nada máis. Eu creo que fan excursións á Illa da Arousa para ver o exemplo de urbanismo que goberna o Partido Socialista de toda a vida. Me parece que fan excursións abertas para todo o mundo, para aprender, Ten a palabra o señor... Sí, o señor Bouzó.
Grazas, alcaldesa. A verdade é que eu collo, non se me perde nada ali, pero a verdade é que collo o guante de vostede, porque vostede de excursión sabe bastante. Seguro que esta é unha excursión prometedora, non? Nos, non temos problema de compañeras concelleiras do Partido Socialista. En calquera caso, señora Fernández... Como? Que quere dicir? A quen se refire? A min? Se quere dicir algo, dígamo directamente. Non? Non, por qué? Non ten valentía para facelo, o que? Amigo. Bueno, que ten un oficio a alcaldesa que leva non sei cantos anos excursionando, pois excursionando. Bueno, en todo caso, como o tempo me está correndo, eu non llevo a entrar na súa provocación, pero si quere paramos o tempo e seguimos. Señora Fernández, perdón, a nós non nos escoce nada, non, todo o contrario. Nos estamos orgullosos e orgullosas de que a vostedes non lles quede outro remedio que ter que facer ese tipo de políticas, que non lles quede outro remedio que ter que adherirse a isto. Porque se non houvese eses 8 anos de goberno dos que vostedes tanto falan, vostedes hoxe non podían estar facendo nada disto. Porque, incluso vostedes falaba do río, claro, os que gobernaron durante décadas, vostede criticaba os daquela, claro, pero os que... Sí, cando vostede era de esquerda, xa yo recordaban aquí. Despois, ao final, acabou chorando porque non a levaban na lista, ao final levaron na lista. Bueno, eses rollos que non vamos a entrar. Pero... Non é unha cuestión machista. Falamos cando Queiro estaba chorando no campo de Pardellas, paseo por lado dela cando estaba ali. Bueno, da igual. Falábanos vostede do río. Claro, o río, vostede podenos dar moito exemplo de como contaminaban ano tras ano o río, como iso supoñía multas económicas ao Concello, etcétera, etcétera. Agora que conseguimos, por fin, unha... Pois sí? Non podo seguir. Pero aí están as multas e aí está a depuradora funcionando. Na gestión, perfecta. Pues denuncian a empresas. Pues denuncian a empresas. Así acabamos. Pero me gustaría que todos que fueron a la inauguración estuvieran dando la cara ahora. A nos non nos convidaron. A nos non nos convidaron. Bueno, cando acaben o debate eu continuo. De momento deixo que sigan debatendo. Palmeras y todo lo que quieras, que hay biodiversidad del mundo. Empiezas a conocer y todo reto. Continuo porque o señor Francisco Jesús xa rematou o seu speech. Dicía... No, para artista vostede, eso está claro. Para artista vostede. Pero eres un maleducado, muchacho. Eres un maleducado. Digo las cosas como son, no explicar esto. Muchacho. No sé. Yo digo algo, digo mentira. Pero ¿por qué es despectivo? Es despectivo. Es despectivo. Sí, hasta la alcaldesa te está diciendo que pare saco. Estás dando a hacer luego. Espero, claro. De verdad, da difícil. Es que no es capaz ni un pelo tranquilo, tío, de mantener la cordura. Oye, que tú no eres el presidente de este pleno. Sí, que Francisco Jesús sigue ahí debatiendo a su rollo. No, señor Manuel, usted es un capitalista profundo y lárguese por... Fran, por favor. Palabra ao señor Bo.
Grazas, alcaldesa, e a verdade é que lle digo, o sea, digolle grazas en serio, porque a veciñanza, o sea, dolle as grazas por cortar o micrófono, porque a veciñanza non merecía mirar o espectáculo bochornoso que estaba ofrecendo o señor Francisco Jesús, con todos os compañeros de bancada mandándolle calar, a alcaldesa mandándolle calar, e él seguía con su rollo, que si sois un cuadro, que si non sei que, bueno, en fin, este é o exemplo do señor Francisco Jesús. Eu estaba dicindo na miña intervención que a señora Fernández falábanos do río. Claro, podemos falar do río nas épocas que gobernaban os seus, podemos falar de como estaba esa contaminación ao río Tea, coas augas que entraban directamente ao río sen depurar por unha obra feita con capacidade insuficiente xa na súa construción no ano 1995 cando se construiu a depuradora. Podemos falar diso, ou podemos falar do urbanismo salvaxe que agrediu tamén o río Tea e a súa ribeira. Si quere falar de regatos, podemos falar da vegetación de ribeira. A vegetación de ribeira é biodiversidade. Os ecosistemas de ribeira son biodiversidade. Iso é biodiversidade. Agora ben, agredila con maquinaria motorizada, iso non é biodiversidade, iso son ataques á biodiversidade. Entón, esas cousas son as que hai que correxir. Eu xa sei que vostede entra en conflicto porque é unha área que entra en conflicto con outra área do goberno e que a veces causan aí certas disputas de a ver de quen depende unha cousa, de quen depende outra, de si é medio ambiente, de si é desbroces, de si é parques incluso. Bueno, aí teñen vostedes as súas agarradas, pero aí xa non entro. A cuestión é, se vostedes están defendendo como goberno un modelo de biodiversidade, defendámolo en serio. E non pretendan facerse un lavado verde agora, non, que está tan de moda, porque vostedes son os da contaminación do río Tea, pero tamén son os de moitas outras agresións ao medio ambiente. Podemos falar do vertedoiro da Ticaraña, podemos falar de 50.000 agresións ao medio ambiente. Entón, leccións da dereita en Ponteareas, a verdade é que non podemos aceptar, señora Fernández Tauas. Pero pechas, xa. A verdade é que o único argumento que teñan vostedes é dicirme que son de esquerdas, pois é maravilloso, non? Poderían decir moitas cousas, pero se ese o que di, pois perfecto. Eu non teño que vir aquí a dar explicacións de nada. Cando o señor Represas me pediu para ir na súa lista, que en paz descanse, lle dixen que non. Cando a señora Chus Garrote me dixo para ir na lista do Partido Socialista, tamén lle dixen que non. E si lle dixen que sí ao Partido Popular, eu entendo que lles molestara. Pero a vida é así. A veces se gaña e a veces se perde. Entendo que comigo foi unha perda para vostedes, pero é o que hai. Entón, é así a vida. En canto a adherirse a isto, penso que é unha moi boa decisión que toma este goberno, porque penso que temos todos moito que aprender. Sobre todo, vostedes. Moitas grazas. Es que é demasiado tarde. Bueno, pero pasamos a votación. ¿Votos a favor? É demasiado tarde, claro, estamos todos aí. Pasamos á moción presentada polo concelleiro Manuel Lucha con motivo do 25N. Bueno, esta é unha moción que quedou pendente, pero non perde vixencia, desgraciadamente. Quedou pendente porque non se pudo tratar no mes de novembro e a finais de novembro naceu Nuno e eu tive 4 meses de permiso. O pleno pasado non o pudemos tratar e o tratamos agora. Bueno, xa fixemos a reflexión de que desgraciadamente non se pode sustituir a un concelleiro, desgraciadamente non, esta moción non a pode defender unha compañeira, o Gallá, a partir do 2027, pois o podan defender un par delas. E eu creo que esta mostra, que acaba de suceder hoxe, sirve para contextualizar. Mira, eu pedín xa facía moito tempo a lista de fillos predilectos e de fillos adoptivos de Ponteareas. E diredes, así que ten que ver isto co 25N, non? Pois agora vos vais a dar conta. Ponteareas ten 11 fillos predilectos, coas 2 que aprobamos hoxe, 13. E ten 10 fillos adoptivos. Sabes que a mí me gusta, intento utilizar a linguaxe inclusiva, porque creo que a linguaxe construye realidades, e así mo ensinaron as compas, e agora só dixen fillos. Vale. É unha mostra. Diredes vos, casualidade? Bueno, eu creo que é patriarcado. 10 fillos adoptivos, 13 fillos predilectos. 23, vamos a chamarlle o máximo, non sei, distinción que pode dar un concello, pois
Curiosamente, só hai homes. Non hai mulleres que podan merecer eso? Pois sí, sí que as hai, pero foron silenciadas históricamente. E penso en moitas, non? Pois nas nosas aboas, nas nosas nais, nas nosas compas, e desgraciadamente hoxe en día sigue sendo. Isto é unha reflexión que temos que facer as administracións públicas, porque detrás desta socialización de xénero, ou, mellor dito, en riba desto, aparecen as violencias que sí se ven, non? As máis visibles, as máis duras, as máis impactantes, que son os asasinatos ás mulleres, non? Desde que hai cifras no Estado español, foron asesinadas máis de 1.300 mulleres. Actualmente, un dato que habría que actualizar a data de hoxe, que non o fixen, desculpade, pero aproximadamente agora mesmo hai no Estado español 105.000 mulleres víctimas de violencia de xénero con protección policial. Os datos de violencia sexual son de sobra coñecidos. A realidade que viven as adolescentes e as cativas son de sobra coñecidos. Entón, eu creo que as administracións públicas teñen que posicionarse claramente, teñen que abandonar o discurso negacionista. E é certo que nesta corporación, por sorte, o discurso negacionista, salvo o representante de Independentes Pontareas, que sí que negou varias veces a violencia machista como violencia específica e estrutural, que él considera que todas as violencias son iguais, o dixo unha vez, pero salvo ese discurso, o resto non mostraron un discurso contrario a que a violencia machista é unha violencia estrutural e específica. E iso tamén é de agradecer, porque non en todas as corporacións sucede isto. Entón, temos que intentar que isto sea unha realidade en políticas públicas e que non só se aproben o 25N, ni se aproben estas mocións, non sei que vas a votar, pero simbólicamente hai certo apoio, pero logo, na realidade, as mulleres siguen sufrindo unha violencia estrutural e específica que se chama violencia de xénero, que no seu grado máis elevado asesina e nos seus grados máis elevados violan e por debaixo violencia económica, violencia doméstica, violencia social e violencia simbólica, como a que podemos ver cos fillos adoptivos e os fillos predilectos da nosa vila. A realidade é que podemos negala ou podemos afrontala. Eu son home, nacín nos privilexios, e a miña contribución ao feminismo é entender os meus privilexios, intentar combatelos na medida das miñas posibilidades e corresponsabilizarme nas tareas que a sociedade non me adjudicaba polo sexo co que nacín e empezar a traballar desde aí. E logo aquí nesta corporación se utiliza moitas veces o insulto machista cunha banalización que tamén é perigosa, vale? É perigosa porque as violencias machistas son concretas e específicas e son aquelas que se ejecutan hacia unha muller por ser muller. Cando eu teño rifirrafes coa alcaldesa, o teño porque a alcaldesa ocupa unha posición de poder. A mí me gusta que a alcaldesa sea unha muller. E o dixen varias veces. E creo que é unha muller que derribou portas. E o dixen moitísimas veces. Eu estou nas antípodas ideológicas coa alcaldesa de Pontareas, nas antípodas. E temos discusións moi potentes, pero jamás son porque ela sea muller. E eu creo que isto é importante, este matiz. Cando banalizamos o insulto, porque aquí constantemente estou dicendo, tamén é perigoso, porque estamos reducindo ao simbólico algo que é estrutural. Non significa que eu non teña actitudes machistas, que as teño, constantemente, Silvia, constantemente nada, as teño. Pero creo que en ningún momento dun grado que sea condenable como vos ás veces intentades mostrar. Eu creo que hai que escapar de aí, e remato xa, porque creo que estamos contribuindo un pouco a cambiar a situación. Creo que isto é tan importante que hai tantas víctimas que creo que as administracións públicas teñen que empezar a delimitar claramente o que é violencia de xénero e apostar por políticas públicas que o combatan. E pouco máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois, efectivamente, como decía Manuel, o 25N abarca moitos aspectos, non? Un deles importante, pois, a linguaxe que empregamos, non? Bueno, é que ese día, o 25N, pois sí que somos moi conscientes todos, vimos aquí o pleno, hai unha unanimidade nas propostas que presentamos os diferentes partidos,
pero é importante que despois iso pois teña un reflexo no día a día, non? Da nosa actividade, sobre todo pública, porque ao final pois somos imaxe pública e polo tanto é importante que coidemos esos aspectos, non? Pois, por exemplo, a min chamoume a atención que nun acto que tivemos no Concello do 25N pois non houbese ningún solo concelleiro de ACIP. O resto de forzas estábamos todos, non? Ou, por exemplo, nas redes do Concello, pois co gallo do día do libro, pois fai unha publicación ao Concello, non? Onde aparecen 6 escritores e escritoras, 5 homes e unha muller, non? Creo que os referentes son importantes e creo que é hora de poñer referentes en riba da mesa, non? E, bueno, como sabía que íbamos a falar deste tema do 25N, a min que me gusta moito ler, que son unha lectora no meu pouco tempo libre, pois cuadroume que estou lendo este libro. Fai uns días lía esta parte que me gustaría compartir con todos vos, que é unha reflexión tamén que podemos facer, non? Llegaron nuevos campeonatos y la cosa empezó a torcerse. Ella no sabría decir cuándo, pero el vasco empezó a agrietarse. Primero fueron malas caras, secretas. Después las broncas si ella hablaba con algún chico que Ander consideraba atractivo, secretas. Si Noa en algún momento había sonreído, entonces le esperaba algún insulto. No pasó de ahí, al principio. Ella llegó a comprenderle. En los campeonatos había mucho sexo, entre surfistas y con el público, desde muy temprano. Ellos lo sabían bien, lo habían comprobado en sus propias carnes. Ella lo justificaba. Eran celos. Me quiere mucho, solía decir. Isto é ficción. O que acabo de ler é ficción, pero podería non serlo tranquilamente. E creo que por eso debemos de ser moi cuidadosos, e insisto, coa imaxe pública, con o noso día a día, e pouco a pouco pois intentar cambiar o que desgraciadamente pois parece que está aí estancado ou volvendo cara atrás. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Armida. Bueno, menos mal que estamos ao remate deste pleno. Eu, visto como se desenrolan todos os plenos, creo que nos fai falla moitos mestres. Temos que facer unha reflexión sobre os mestres que nos fan falla e cos profesionais da saúde mental, porque estar todo o día activando o sistema nervioso simpático, isto podrá concordar conmigo a concelleira que non é nada bo. Entonces, bueno, a ver se baixamos un pouco o ton. Bueno, eu agradecerlle a Manuel que mantivese esta moción, porque como el ben di, pois, por desgracia, é un tema de total actualidade, porque a violencia de xénero sigue sendo o principal problema de vida das mulleres. De feito, no primeiro trimestre deste ano xa houbo 14 feminicidios. E incluso tamén, quizáis neste momento, pois poida a Concelleira de Benestar respostarme algunhas cuestións que naquele momento creo que me excedín de tempo, porque era nova e así pois agora teño a ocasión de preguntarlle. Bueno, naquela intervención eu lle preguntaba, non, porque o Concello estivera ano e medio sen psicóloga, dixen case ano e medio, pero agora xa fai ano e medio que estaba sen psicóloga no CIM, sendo este o recurso que agradezo que me explicara que xa o sabía, pero bueno, era para explicarlle a veciñanza, é o recurso que presta atención psicolóxica a toda a comarca. Estivo sen psicóloga porque decía vostede que non había ningún profesional que cumplira os requisitos CIN. Eu lle truxen aquí un listado de profesionais que os cumplía. Sin embargo, despois, claro, un mes antes do 25N, vostedes fixeron un contrato de obra menor para contratar unha profesional con valor de 8.000 euros por 10 meses. Porque, claro, chegaba o 25N e nos lembramos de Santa Rita cando chove e dos psicólogos cando chega o 25N.
Entón, claro, con respecto a isto, a min gustaríame preguntarlle, esta profesional que contrataron de forma externalizada, porque non lle gusta o termo privatización, pero bueno, é o mesmo, esta profesional que contrataron un mes antes do 25N cumpría entón os requisitos que establece o decreto CIN, porque se cumplía os requisitos podían haber feito cobertura da praza, e se non os cumpría, entón é que non lle preocupa que a profesional este prestando un servicio cando non ten a cualificación adecuada. Gustaríame que nesta intervención sí que poidera respostarme a isto. Tamén me gustaría preguntarlle por onde vai ubicar o persoal do CIN, porque agora sabemos que está provisionalmente na ludoteca, un lugar que consideramos non adecuado, e como, bueno, entendo que teñen sobra de espacios, porque se van a derruir a gardería, pois habrá espacios de sobra, pois gustaríame tamén que me respostara esta pregunta de onde van a ubicar o profesional do CIN. Por outra banda, ainda que me contestará que non é competencia súa, pois eu pediríalle que instara ao Goberno da Xunta a varias cuestións. Por unha banda, que isto tamén podría ser competencia municipal, a que se contratara profesionais para atender os fillos de vítimas de violencia, porque a día de hoxe non hai ningún recurso, nin a nivel municipal, na que se atenda aos menores de mulleres vítimas de violencia, pero tampouco hai este recurso na Xunta de Galicia. Entón, bueno, a mellor poden vostedes trasladarlo. Porque, ao final, bueno, os nenos son os grandes esquecidos nesta cuestión. Tamén son esquecidos con respecto ás violencias sexuais, porque sí que hai un centro de crisis 24 horas para maiores de 15 anos, pero non hai este recurso para os nenos e nenas menores de 15. Por outra banda, tamén pedirlle que inste a Xunta que incremente os orzamentos para os centros de información á muller para que así este persoal poda ter certa estabilidade e non se revictimice as mulleres tendo que pasar de profesional en profesional cando están a través de subvencións. Dentro do noso grupo tamén queremos pedir, porque aparte forma parte das nosas políticas, pois que reinternalicen nos servicios públicos tanto os centros de 24 horas, que este servicio que lle comentaba que atende as agresións sexuais, e agora os recentes creados, que, bueno, había que ver como funciona isto, CIN móviles, porque por unha furgoneta así nunha plaza, non, para que entren as mulleres vítimas, bueno, había, o digo desde o descoñecemento, pero coido que tampouco será o xeito máis adecuado. Pediríalle que insten a Xunta a reinternalizar no servicio este tipo de servizos, non porque non considere que as profesionais fagan un mal traballo, de feito, hasta podo concordar con vostede que fan un bo traballo, porque estas profesionais van a velar por o benestar dos seus usuarios ante todo. Pero así como dato, gustaríame comentarlle, sabe vostede cando cobra a psicóloga do Centro de Crisis do Cunqueiro 24 horas, pois non tomei café con ela outro día? 1.200, 1.300 euros, con turnos e noites. Claro, as usuarias estarán igualmente atendidas, pero que se precariza é o traballador e se deixa de dignificar o seu traballo. Pero de agora nada máis, a ver se me responde algunha cuestión. Moitas gracias. Non vai haber segundo turno nesta cena, porque xa estetimos das 12 da noite e ten agora a palabra a señora Plano. Non lle vou a responder. Vou a deixar clarísimo que o Partido Popular reafirma o seu compromiso firme e inequívoco na loita contra a violencia que sofren as mulleres, que o 25 de novembro é unha data, difícil de dor, pero tamén é de responsabilidade institucional e nesa responsabilidade sempre nos atoparán. Dito isto, manifestar que a moción presentada non é, a noso xuízo, unha moción institucional pensada para unir, sino un texto cunha marcada carga ideolóxica e partidista. Falo non da intervención que fixo o señor Ucha, sino da moción. O 25N debería ser un espacio de consenso, sin embargo, nesta moción introducese referencias a conflitos internacionais, a gobernos autonómicos concretos e a posicións políticas alleas á realidade municipal de Ponteareas. Mesturar o xenocidio en Palestina, críticas a comunidades autónomas ou debates estatais sobre sanidade e aborto nunha moción local contra a violencia machista non contribúe á unidade que esta data require. Nos creemos que a loita contra a violencia de xénero non debe empregarse como ferramenta de confrontación política. É un problema estrutural que require acordos amplos, políticas eficaces e cooperación entre as administracións. Hai puntos do acordo co que poderíamos coincidir, reforzar os plans de igualdade, mellorar a coordinación institucional, garantir o bon uso dos fondos do Pacto de Estado
niso estamos de acordo. Pero tamén hai propostas que exceden claramente as competencias municipais ou que presentan dúbidas xurídicas e orzamentarias, como a creación dunha unidade de saúde sexual municipal ou determinadas ordenanzas que poden afectar dereitos fundamentais. Desde o Partido Popular defendemos políticas útiles, realistas e dentro do marco competencial do Concello. Defendemos a colaboración coa Xunta de Galicia e co Goberno de España, cada un no seu ámbito para garantir protección ás víctimas. Por iso, consideramos que esta moción debería reformularse para converterse en un texto verdadeiramente institucional centrado exclusivamente na loita contra a violencia machista libre de confrontación ideolóxica. Se o objetivo é unir, contade con nós, pero se o objetivo é marcar perfil político, non participaremos nese xogo. Respecto ás preguntas da compañeira do bloque, creo que usted progresa adecuadamente, xa fala do que quere, fixo moi ben os deberes. Xa lle dixen que non iba a contestar. Vamos a deixalo aquí, xa está. Ten dereito a peche, Eu recordar ao Partido Popular que estamos nun pleno da Corporación Municipal de Pontareas. Isto significa que isto é política. Claro, que a proposta ten carga política, claro, porque non somos unha organización política e presentamos propostas políticas. Es que, se non, claro, es que... Pero cal dos 8 acordos non estás de acordo? Nos o que propoñemos é votarlos por separado e non pasa nada, como se fan en outras mocións, se vota por separado e vamos vendo cal estás de acordo e candes non. Están aí, se queredes os lemos, pero é un pouco largo, pero como que irades, a mí me da igual. Pero é curioso porque a resposta de Ricardo antes foi por aí, agora a resposta va por aí, é como, es que venís aquí a hacer política, claro, sí, por eso nos presentamos ás eleccións, porque queremos facer política, por eso estamos en sindicatos, porque queremos facer política, en organizacións sociais, porque queremos facer política. Política é a gestión da polis, es que a política non é mala, pois parece que sí. Cando decides que politizar, claro, como non vamos a politizar? Es que non facer política tamén é facer política. El non posicionarse tamén é posicionarse. Isto xa casi filosofía. Pero é así, pero é unha realidade. Entón, é que ese discurso valeiro de contido e esa alusión a unha concelleira que, hombre, creo que demostrado está que desto algo sabe, a calidade política e técnica creo que quedou máis que demostrada nos meses que leva aquí, que se de algo sabe desto, responder así, hombre, contribuir non contribuye a esos acordos. Dito iso, se queredes, nós propoñemos votar por separado e xa está, non hai ningún problema. Vamos a votación. Votos a favor do primeiro punto. Raquel, vas dicindo. Votos a favor? Votos en contra? Votos a favor do segundo punto? Votos a favor do terceiro punto? Votos a favor do cuarto punto? Votos en contra? Votos a favor do quinto punto? Votos en contra? Votos a favor do sexto punto? Votos en contra? Votos a favor do sétimo punto? Votos en contra? E votos a favor do octavo punto? Votos en contra? Bueno, moitas grazas. Pasamos á dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 16 ao 15 de abril, dación de conta do informe de control interno da intervención municipal e a remisión ao Ministerio de Facenda e dación de conta da liquidación do orzamento municipal. Como xa esteivimos das 12 da noite, pois levantamos a sesión.